Boas tardes a todos. Vamos dar inicio ao pleno en convocatoria ordinaria, en primeira convocatoria, a 15 de novembro de 2021, ás 20:00 horas. O primer punto de orden do día é o expediente 3664/2020, a aprobación se procede do ditamen para a aprobación inicial dos orzamentos municipais para o ano 2021. Empezamos o primer turno de intervención. Primer turno de intervención. Antonio, ¿no? Primero. Primer turno, ¿no? Sí, vale. Pues ten a palabra. Carlos. Vale, pues ten a palabra Dores Torrado. Sí, bueno, pois moi boa tarde a todos e a todas. Bueno, vimos a traer este expediente de aprobación dos orzamentos municipais e, a pesar de estar no ano 2021, e a pesar de que houve unha proposta inicial de orzamentos alá no mes de xuño, que quero lembrar, como todos os que estamos aquí sabemos, pero sí que é importante recordarlo tamén a xente que nos poda estar escoitando. En aquel pleno, no pleno que se trouxo por primeira vez os orzamentos municipais para este ano 2021, en concreto, o noso grupo abstúvose nesa primeira presentación deses orzamentos municipais e abstúvose unha vez de que xa existía unha alternativa distinta, unha alternativa que bloqueaba a aprobación deses orzamentos municipais. O propio goberno municipal en aquel momento sabía perfectamente que se polo voto de Boiro Novo dependese, eses orzamentos prosperarían. E, efectivamente, a nosa abstención, que en ningún caso bloqueaba a aprobación dese orzamento municipal, era precisamente unha chamada de atención despois de 2 anos no que non había unha proposta de orzamento encima da mesa, porque en aquel momento conformaba o goberno municipal e non había nin os consensos suficientes, nin o traballo suficiente para poder chegar e executar e planificar o que Boiro precisaba, as inversións que Boiro precisaba. Porque, efectivamente, como xa dixemos no pleno de xuño, o Concello de Boiro non se podería gobernar só con 5 concelleiros, e en aquel momento decíamos que iso era imposible. Incluso agora, que xa somos 7, é moi difícil, e aproveito tamén para volver a tender a man aqueles grupos que sei que están desexosos de traer propostas, sei que están desexosos de plantear alternativas, de plantear proxectos, de plantear ideas que melloren o noso Concello. Pois precisamente, froito desta situación, e mesmo a memoria da alcaldía nese sentido tamén vai, hoxe hai un orzamento municipal nesta corporación pois precisamente para executar pois as necesidades que precisa o pobo de Boiro. Hai en ese presuposto moitas das alternativas e das propostas que plantexamos dende o noso grupo, dende o grupo de Boiro Novo, que xa as plantexáramos no mes de marzo, que ademais en este novo presuposto que se trae a debate, pois inclúen novas propostas para executar no Concello e que creemos que, efectivamente, pois é un cambio de rumbo, unha nova actitude e é unha nova mecanismo e fórmula para traballar conxuntamente todos aqueles que creemos que un Boiro mellor é posible. Así, pois, eu recordo algunhas das propostas que van incluídas e que fixemos dende o noso grupo, como pode ser a rehabilitación da rúa integral, da rúa principal, a circunvalación do casco urbano de Boiro, o plan de mobilidade, ese carril bici que levan demandando os veciños e as veciñas do noso Concello, que sea cando menos capaz de unir os núcleos de poboación máis importantes do noso Concello, entre Escarabote e Cabo de Cruz. Hai xa un inicio en este orzamento municipal, as vivendas sociais,
políticas en materia de medio ambiente, que tamén facíamos nosa proposta, como eliminar, erradicar os puntos de verquido no río Coroño, e tamén en este presuposto a maiores se inclúe a instalación dun parque canino, que é unha das demandas que aportamos nós como noso grupo municipal a este presuposto que se vai aprobar. Tamén seguimos traballando pola elaboración dun plan de apoio específico á hostelería e ao comercio local e así como moitas outras iniciativas que plantexamos nós como grupo, pero o que é máis importante é que nos comprometemos, que nos corresponsabilizamos para traballar, para executar e para que cheguen a bo porto todas as propostas que estamos levando a cabo en este presuposto e tamén dentro do Goberno, porque a nosa forma de traballar, responsabilizarnos en casos concretos, en problemas concretos do noso Concello, poñer o noso grao de area, non só vir aquí ao Pleno Municipal, dicir que hai que facer, que hai que facer, que hai que facer e que hai que facer, e que despois non haxa os medios, as persoas, os recursos humanos tan importantes para impulsar o noso Concello como é os concelleiros e as concelleiras que temos responsabilidade de goberno. Pois esta é a miña primeira intervención. Penso que é un novo cambio de traballo, que é un cambio que provoca, intenta buscar o consenso das distintas forzas políticas e creo que deberamos de empuxalo entre todos e todas, tanto desde o punto de vista de apoialo neste salón de plenos, pero tamén de cooperar para que se executen as mesmas o máis axiña posible. Moitas grazas, señora Torrado. Señora Suárez. Gracias, señor presidente. Moi boa tarde. Pois ben, o que vai a votar o BNG de Boiro hoxe a este orzamento non é ninguna sorpresa. Vai a ser un voto a favor, un voto favorable, como tamén o fixemos no seu día, cando este mesmo orzamento veu en xuño por primeira vez a proposta. Quero recordar que fomos a única forza que acompañou ao Goberno votando a favor deste orzamento. E por que o fixemos? Pois por responsabilidade, entendemos que o orzamento é un instrumento necesario e moi importante para o avance e para o correcto funcionamento dun concello e tamén o votamos por coherencia, ao igual que imos a facer hoxe. É un orzamento moi similar, no apartado de investimento recolle exactamente os mesmos que recollía en xuño, salvo algún pequeno cambio, xa introduciron por aquí o do parque canino, un cambio de circulación en Rosadelas, pero o apartado de investimento é moi similar. E, ademais, como fixemos en xuño, como facemos agora, nós sí que chegamos a un consenso co Goberno, achegando propostas que tiveron a ben recoller e que entendemos que as propostas do BNG melloran considerablemente o orzamento que presentaba o Goberno, que entendíamos que era un orzamento basicamente de mantemento. E as propostas do BNG enriquecen ese orzamento e algunhas das propostas que quero poñer como exemplo que o BNG achegou foi o proxecto para a residencia da terceira idade, que, por certo, acabamos de facer unha enmenda aos orzamentos da Xunta para que se acordasen da residencia para Boiro, que se introducisen nese orzamento da Xunta para o ano 2022 e fixemos dende o BNG de Boiro e da comarca da Barbanza, a través da nosa deputada Rosana Pérez, fixemos a enmenda para introducir a residencia de terceira idade en Boiro neses orzamentos. O orzamento de Boiro recolle vivendas sociais, que é unha proposta que fixo o BNG, mellora dos centros sociais, concretamente de Cures e de Cabo, instalación pública de puntos wifis nos centros sociais, mellora do servicio de recollida do lixo, introdución dun modelo de compostaxe co composteiro comunitario e tamén recolle a recuperación das rutas en torno ao noso patrimonio, os elementos patrimoniais todos que temos no Concello e que se faga unha correcta sinalización delas, que entendemos que tamén é un punto moi enriquecedor de cara ao turismo e para disfrutar da nosa cultura e veciñanza do noso municipio. Como xa digo, do apartado de investimentos, estas propostas que acabo de redactar
para nós, no total, no contante dun orzamento, o capítulo de investimento é moi importante, pois nese capítulo as propostas son do bloque unha alta porcentaxe desa cuantía do investimento. Entón, por coherencia, por criterio político e por responsabilidade, porque tamén desde a oposición se pode enriquecer e facer propostas positivas para Boiro e seguir avanzando e seguir mellorando. Entón, por todo o que digo, pois ese vai a ser o voto do BNG hoxe. A favor. Gracias. Moitas gracias, señora Suárez. Señor Ruiz, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos. Proponse en este primeiro punto a aprobación inicial do expediente de orzamentos para esta anualidade 2021, necesario para compasar a forma en como se está a levar a cabo o gasto por parte do Goberno co documento que permite realizar dito gasto. Ben, é certo que existen fórmulas para seguir a gobernar sin ter que aprobar este documento, pero, bueno, entendemos que isto facilita considerablemente a labor do Goberno. Para a construción deste proxecto de orzamentos, mantivos a previsión que xa estimamos operativa máis conveniente no mes de xuño, naquel proxecto de orzamentos no mes de xuño, que é a que emana da liquidación do 2020. Debido a que estamos xa no mes de novembro do 21, podíamos tirar dun avance de liquidación deste 21, que posiblemente fose máis necesario, pero, bueno, entendemos que debemos presentar un orzamento prudente nos ingresos e de mellorarse as previsións, que todo indica que así será, en cuanto aos ingresos deste 2021, bueno, pois será no remanente onde se faga uso dos mesmos para levar a cabo aquelas inversións que se estimen necesarias. Como dixen xa, alá no mes de xuño presentamos un primeiro borrador que, por desgraza, non saleu adiante por parte deste pleno. E nós entendemos que foi unha mágoa no sentido de que se podían ter avanzado proxectos que nós entendíamos xa e manifestábamos naquel momento que eran para nós fundamentales, como é o Vial de Berres ou o proxecto que acaban de mencionar aquí agora da residencia de terceira idade. Por moito que a Feijóo non lle guste, nós seguiremos a traballar arreo para acadar esa residencia para Boiro. Uns meses que se perderon por non ter aprobado en aquel momento os orzamentos, pero, bueno, aquí estamos hoxe para intentar encauzar e traballar nos meses que nos queda de legislatura para sacar adiante estos proxectos. Expediente de orzamentos que, como xa se fixo mención tamén, engloba unha serie de inversións as cales nos quedan 45 días para executar, alo menos para licitar. Tócanos traballar arreo. Se algunha delas quedase no tinteiro, bueno, é igual, porque ese é o camiño que vamos a seguir, esa é a meta que vamos a seguir de aquí ao final da legislatura. Esos son os proxectos que non ser quen de concretar o seu compromiso daqui ao 31 de decembro deste ano estarán no orzamento do 22 ou estarán nos investimentos de remanente do 22, porque, repito, esta é a nosa folla de ruta, este é o camiño que queremos seguir e esta é a meta onde queremos chegar. Aí está a rehabilitación das vivendas dos mestres, erradicación de puntos de verquido, instalación de redes puntos wifi nos centros sociais e culturais, ampliación dos carriles bicis, construción de parque canino, de composteiro comunitario e, como xa dixen, os que para nós son fundamentais, que son o Vial de Berres e a residencia da terceira idade. Temos, como digo, 45 días para concretar os que aparecen aquí neste orzamento. Aqueles que non se podan concretar, dotaremos de financiamento no próximo ano. Como máis destacable en estes orzamentos, gustaríame salientar o aumento no capítulo 2 de gasto corrente, que é o que diferencia este orzamento máis significativamente do orzamento que se presentaba por parte do Goberno anterior, como unha mostra clara de querer poñer as persoas no centro da acción política, mellorando os seus servicios. Este capítulo 2, como digo, medra en máis de 1 millón de euros, pensando en mellorar estes servicios básicos, como poden ser a limpeza, os servicios no rural, os servicios básicos, a cultura, a educación, etc. Capítulo especial en este gasto corrente leva a partida de servicios sociais, que medra
en casi que 620.000 euros, pasando de 1.100.000 a 1.732.000 euros. Este orzamento, que presenta unha cifra total de 14.520.000, logo de facerlle frente a todos os gastos, contabiliza unha estimación de aforro neto de 961.000 euros, o que nos permite presentar unha inversión, en base aos puntos que antes mencionei, de máis de 1.100.000 euros. Mantéñense os mesmos ingresos que nos últimos anos, que si ben se indicaba por parte do goberno anterior que se habían conxelado nas súas dúas legislaturas, e agora nós que levamos aquí 2 anos, tampouco subimos, eso ven a significar que este Concello leva 10 anos cos impostos e cas tasas conxeladas. Mantéñense en este orzamento tamén as retribucións do personal e estímase unha subida en este capítulo dos soldos de un 0,9% para os traballadores municipais, que é o que se estimou nos orzamentos xerais do Estado. Este é o resumo do orzamento. Quédame falar da débeda, que comenzaría este ano 2021 nun 35,27, quero recordar, por cento, e remataremos o mismo no 30%. Seguimos avanzando en este sentido para acadar a meta que sería o endebedamento cero por parte deste Concello. Este, como digo, é o resume do proxecto de orzamentos que presentamos para a súa consideración ao pleno de hoxe. Proposta que difiere dos orzamentos do anterior equipo de goberno, como non podía ser de outra maneira, e para a cal solicitamos o apoio neste primeiro punto. Muchas gracias, señor Ruiz. Señor Díaz, este primer turno, ¿no? Segundo turno de intervención, señor Rodríguez. Tenga a palabra. Sí, moitas gracias, señor presidente. Bueno, nós creemos que é unha boa noticia para Boiro que hoxe presentemos aquí unha proposta de orzamentos como ferramenta fundamental para acadar os obxectivos políticos que entendo que todos que aquí estamos, aínda que por distintos camiños, creo que compartimos. Entón, se iso é unha boa noticia, creo que é doblemente boa noticia que os orzamentos sexan fruto do entendemento, da colaboración, do consenso de distintas forzas políticas, de tal maneira que todas e cada unha foron quen de aportar, de enriquecer, de dar ideas, de contribuir a que os orzamentos sean máis amplios, aborden unha maior cantidade de proxectos e, ademais, se faga desde o acordo, desde o consenso. Non me parece, insisto, unha cuestión menor. Somos conscientes de que o tempo de execución da altura de ano a que nos atopamos é limitado. Comparto con Luís, co teniente alcalde, o punto de vista de que vai tocar poñernos as pilas, ter que traballar arreo para tratar de executar a maior cantidade posible das propostas que nesta proposta figuran. Pero, bueno, entendíamos que non se podía traballar sin esta ferramenta fundamental. Entendíamos que levábamos demasiado tempo traballando ou funcionando sin ela. As circunstancias foron as que foron, pero, bueno, é certo que chegou un momento en que imperou a cordura, a racionalidade e, pois, bueno, tuvemos a capacidade de chegar a entendimento. Entendo que antepoñendo os intereses de todos os boirenses, porque, ao fin e ao cabo, é do que se trata, ¿no? De ter altitude de miras, de antepoñer os intereses da cidadanía cando se ve que hai, digamos que, unha solidez suficiente ou mínima, polo menos, no goberno para ser quen de levar adiante todo este feixe de proxectos. No momento en que eso se acadou, evidentemente, pois, nós nos puxemos máis agora
E aquí, como digo, fruto da contribución de todas as forzas políticas, non de todas, sino das forzas políticas, Boiro-Novo, tamén da colaboración do BNG, contribuindo activamente igualmente a enriquecer este proxecto de orzamentos, pois, como pola nosa parte, por suposto, pois, non quero seguir enumerando aportacións, pero o que é certo é que consideramos que tiñamos que ser coherentes e que tiñamos que ser tamén comedidos á hora de deseñar uns orzamentos a vida con todo o tempo que tiñamos por diante para executalos. Pero, aquí estamos. Insisto, creo que é unha noticia boa para o Concello e para os boirenses e, desde logo, traballo non vai a faltar pola nosa parte e como decía Luís, o que non dé a tempo de executar este ano, pois que nadie dubide que se vai a executar no exercicio seguinte. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Antonio García, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Nos en canto aos orzamentos temos que comunicar que, como sempre había dito, chegan moi tarde. Pero, nunca tarde cando a dita boa, non? Nos habíamos votado que non no seu momento porque foron uns orzamentos que non se contou con nós para nada. Quero decir que uns orzamentos unilaterales, non os compartíamos porque non víamos que as nosas propostas foran incluídas. Despois de varias reunións co Goberno, he chegado a un acordo onde propostas que nós queríamos facer valer, pois foron incluídas en estes orzamentos. Entendemos que un goberno non pode, baixo ningún concepto, gobernar sin a aprobación dos presupuestos, non? Por lo tanto, nos en coherencia e en responsabilidade vamos a aprobar estos presupostos. Nada máis. Segundo turno de intervención, señora Pérez Torrado. Sí. Vou incidir un pouco tamén no que apuntades algúns compañeiros sobre as alturas do ano na que nos atopamos. Pero nós creemos, e así o trasladamos no momento do acordo de goberno co Partido Socialista, que puxemos como punto primeiro que había que poñer encima da mesa era a aprobación duns orzamentos municipais. Certo que estamos en novembro, pero que tamén é certo que estamos traballando cos orzamentos do Partido Popular do ano 2019. Entón, o primeiro era que había que poñer orden nas contas públicas, que evidentemente a situación económica do ano 2019 non ten nada que ver ca do ano 2021, non pudo ser no primeiro pleno que celebrou este novo goberno municipal, o primeiro que se convocou, pero é no segundo, a un mes da chegada dese goberno, que se contou, como din aquí os compañeiros, como un novo cambio de actitud, unha nova forma de traballar na que se conte con todos os grupos municipais e tamén incido, como din outros compañeiros, en particular os compañeiros do goberno, que hai que traballar, que temos pouco tempo para este orzamento, que ten que ser a línea e o punto de partida, unha vez posto en orden as contas municipais, para executar o que queda daqui ao remate da legislatura. E tamén que non é o mesmo estar traballando dentro do goberno en executar as propostas que levamos adiante que propoñelas dende fora do goberno. Porque a experiencia nos me di e nos di a todos os que temos que propoñer, decir aquí que hai que facer, que hai que arranxar isto, que hai que executar tal cousa, que hai que facer calquer cuestión que son necesarias para o pobo de Boiro, pois, dende aquí é coller un folio e escribilo, pero cando temos que chegar a redactar o proxecto, a licitar a obra,
a buscar a partida presupuestaria, a buscar os informes técnicos, a buscar as autorizacións administrativas, a facer todo o traballo que hai que facer dende o goberno municipal. A cousa non é tan fácil como traer unha moción ao pleno dicindo que fai falta facer esta cousa ou esta outra. Insisto, hai sitio para todos, hai sitio para aqueles que pretenden que se pode facer as cousas de outro xeito, para sumarse, para traballar, para levar a cabo o boiro que queremos. Este é o punto de arranque, que propuxemos do noso grupo en colaboración co resto de grupos que forman este goberno, e creemos que nos comprometemos, nos corresponsabilizamos e deixamos as portas abertas a quen queira traballar, a quen non lle guste como se están facendo as cousas, a que se sume a gobernar o noso concello todos xuntos. Evidentemente o noso voto vai a ser a favor. Non podíamos gobernar ni un minuto máis con un orzamento do Partido Popular do ano 2019 e, a pesar de que estamos no mes de novembro, é importante poñer as contas en orden o antes posible, e este é o primeiro paso. Moitas grazas, señora Torrado. Señora Suárez, segundo turno de intervención, ten a palabra. Grazas, señor presidente. Ben, pois, como se trata de facer entre todos, e como moi ben se di aquí que falta un mes para rematar o ano, este orzamento é para o ano que xa vence, 2021, pois solicito ao Goberno que empecen a traballar xa de cara a un novo orzamento para o 2022. E digo isto porque parecenos importante unha proposta que para nós, como digo, é importante porque ten que ver coa participación da veciñanza, e nestes orzamentos pois é unha partida denominada de orzamentos participativos, que entendemos que non ten sentido metela agora nas alturas do ano en que estamos, que queda un mes para finalizalo. Se se aprobara o orzamento no seu día, no mes de xuño, xa se podía ter algo avanzado, e entón, pois, o que solicito é que se poñan a traballar xa para o vindeiro orzamento para meter eses orzamentos participativos dos que poida dicir algo directamente a veciñanza. Gracias. Moitas grazas, señora Suárez. Señor Ruiz, ten a palabra. Sí, pois nada, agradecer a manifestación por parte das forzas políticas, agradecer os apoios a este orzamento, esperemos que redunden en beneficio dos veciños e nada, poñernos a traballar, como se decía, o máis axiña posible para tentar levar a execución estes orzamentos no que queda de ano na súa meirande parte e traballar xa, como diga a compañeira do bloque, nos do próximo orzamento. Moitas grazas, señor Ruiz. Señor Dieste, segundo turno de intervención, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Boas tardes, noites a todos. Feliz Navidad. Son os presupuestos da Navidade de fin de ano. Os Reyes Magos anticipados. Os presupuestos de xoguete. Os presupuestos que van durar o que duren días. Non sei se se podrán executar os presupuestos ou non. Ese millón e pouco de euros de inversión, que xa se dixo, xa falaremos sobre ese asunto. E vamos, presupostos mortos, porque un de enero toca prorrogar. Xa me dirades que xestión é esa, é que o Pollos ten a súa xestión, alcalde. Tamén que de Dolores que en junio xa estuvo. A abstención é bloquear, é non estar de acordo co seu programa, como non estaba a bloque, porque non se contaba nin con ECD, nin con un grupo. Son os que o auparon a usted, volvo a repetir. E nós non somos o bloqueo, nin somos antiboiro, non queremos o boiro, pero con outros presupuestos, con outra forma de facer as cousas, e facelas ben, cousas que nos representaban eses presupuestos de junio que nos considerábamos nefastos, lesivos, parálisis, atrancamento en Boiro. O autobloqueo é o que existe en Boiro. O autobloqueo é o do goberno e o dos partidos afíns que durante máis de 2 anos, casi 2 anos e medio, non se puxeron de acordo e anduveron a rifar porque é o que se facía e o que non se facía. O que importaban eran os partidos políticos e as súas ideas, e daquela non importaba Boiro. Ora, como houve cambio, importa
Boiro. Non, importan outras cousas. Moi ben, os presupostos de $28, gracias, prorrogados 2019. Evidentemente, as obras están espalladas por aí. Evidentemente, nós traballamos pos boirenses para o futuro, independentemente de quen ganará as eleccións. Non podemos. Pero nós teníamos outra forma de traballar. En primeiro lugar, presupostos 2021, 14.520.000 euros. Presuposto 2019, 15.080.000 euros. Hai unha baixa dun 4% no presupuesto, do cal a inversión baixa un 60% e o gasto corrente un 7%. Nós aumentamos o gasto corrente un 2%, IPC, contención do gasto superfluo, contención do gasto corrente e máxima dedicación ás inversións. Nós daquela invertíamos 2 millóns, preto de 2.800.000. Hai unha diferencia casi de 1.700.000. Aí é nada, para Boiro. Presupuesto de Navidad que le regalamos aos boirenses. Felices Navidades, boirenses, con este goberno que teño. 1.647.000 euros menos. A inversión teñen vostedes de 1.012.500 contra 2.800.000, no cal, con fondos propios, era un 60%. Casi 1.700.000 daquela. Con respecto a ahora, se baixa con respecto aos fondos propios que nós adicábamos, preto de 600.000 euros, un pouco máis. Inversións da Xunta, cero. Vamos estar aquí. Inversións da Diputación, cero. Inversións do Estado, cero. Nós, tíamos 60%, 30 e tantos, casi o 40%, eran as outras administracións, donde o Estado, que non era noso, era o que máis aportaba. Casi un 11%, 9 e un 11%. A Xunta era un 9%, por suposto, e a Diputación máis ou menos outro tanto. Ese é o que había. Se xuntamos as malas novas cuantitativas en inversión, o incremento do gasto superfluo, xa sabemos para o que é, para o que xa sabe todo o mundo di por aí. Pois creo que non é unha boa noticia, e non sei se é bloquear, pero a miña razón que me di é que eu non podo apoiar estes presupuestos. Non podo apoiar un presupuesto moi inferior, non podo apoiar unha inversión que se reduce nun 60% e non podo apoiar un incremento no gasto superfluo. Promedio de pago, estamos vindo 67 días. Na memoria do 2019, deste goberno, 9,13 días. Hai proveedores que están cobrando a máis de 300 días, a máis de 200 días. Máis dun ano. Uns cuantos proveedores. Eso se les está beneficiando. Como están fartos de liquidez, que a crisis que hai, que as subidas da luz, etcétera, etcétera, os autónomos, pequenos comerciantes, pois están sobrados. A parte de que non hai axudas nestes presupostos, como levamos nós no noso remanente, para afrontar nin clubes, nin comercios, nin pymes, nin micropymes, nin autónomos, as súas carencias e as súas debilidades derivadas do COVID-19. Deuda viva, a reduciron. Pero que están amortizando? Que se amortizaba todos os anos. Salvo que a diferencia de que han pedido un préstamo de 1,5 millón de euros que non sabemos para onde foron. Que básicamente coincide con partes do remanente, tal e cual, totalmente inútil. Se ha xogado durante todo estes 2 anos e medio cos remanentes. O remanente é o resultado dunha xestión dun exercicio. Pero o presupuesto é o máis importante. É que non tiñan outra cousa. O importante era facer o presupuesto no 2020, no 2021 en tempo e forma, é acoplar ese nivel de inversión, cercanas aos 3 millóns de euros, que ao final, cando rematámonos a nosa legislatura, se convertían entre subvencións que van aparecendo en 5 millóns de euros ou incluso máis. Gasto corrente para arriba un 7%, nós 2%, IPC. Os ingresos caen, non me van a cuadrar as contas. Suben os gastos correntes, sí, baixa a inversión, pero os ingresos caen un 3,71%. Subvencións a asociacións e clubes, evidentemente, como non hai tempo, xa levan agora aquí un expediente de crédito, xa falaremos deso. Para o tema das axudas, tampouco hai nada. Que quero dicir con isto? Tiña que haber feito os presupuestos de 2022.
xa se incorporaban as subvencións a todos os clubes e asociacións, xa se adelantaban tempo, procedimento, e poderían recibir as axudas que son acuciantes moitos clubes en tempo e forma, e que foran útiles e non estar estrangulados de financiación porque non se contemplan neste presuposto, porque non se poden contemplar, evidentemente, porque xa vai con cargo remanente. Eu creo que esa forma de utilizar remanente para financiar cousas que deben ir no presuposto é realmente un sacrilegio. É un sacrilegio económico, porque estamos desaproveitando recursos económicos, fortalezas, estamos paralizando o pobo e non estamos traballando, porque o presuposto é máis importante, non estamos traballando para o pueblo de Boiro. Vale. Inversións, falamos. En canto ás inversións, é simpático. Simpatiquísimo. 1.112.500 euros, se non teña mal anotado aquí, o sea, 1.647.000 euros, unha reducción do 60%. E é ben verdad que hai proxectos como o da residencia, a elaboración dun proxecto. O sea, os papeles, os planos, tal cual, está moi ben, pero eso non é a residencia. A residencia non a van a facer. Porque non lles vai a dar tempo por procedimento administrativo. Non é porque non se quere que se faga. Ademais, señor Luís, non é que Feijóo non a queira. Feijóo, cando usted faga a residencia, ou este goberno, se é capaz de facela, ben con inversión privada ou ben con inversión pública, van a ter as plazas que lle vai a pagar a Xunta. Aí non vai a ter problema ningún con Feijóo. Ora, vostedes viviron un modelo de Silleda, que sale unha prensa, que está moi ben, que dá moi bonito, cara a galería, pero xo veremos. Outro tipo, ou para pagar, hai unha cifra de 90.000 euros, incrementos no Club de Remo, outros incrementos que non son obra nova, que vai no apartado de inversión, pero non é obra nova. Non adiantamos nada. Non crecemos. Pero depois hai partidas simpáticas. Un mostrador para unha mesa existente en secretaría, unha reparación, se é unha reparación, pode ser que sea da pista de esquí, pode ser que sexa inversión, depende de que sexa esa reparación, e como sea. Seguramente que habrá criterios, pero entre reparación e mantemento, non o sei, luces e mesas dificultades, pero quero definir tamén a calidad da inversión, inda que sexa inversión que eu creo que son mingurrias a maior parte delas, cifras que oscilan entre 600 euros, 750 euros, 2.000 euros, etcétera, etcétera, megafonía, arranxos de camiños, bueno, se son bacheos, non sei se é inversión, se é unha carretera nova, un trozo moi importante, poderá ser inversión. Unha mesa rectangular de coloralla, parece ben, 5 macetas, compra de 5 macetas, bueno, pois é unha boa inversión, por certo, 2.500 euros, uns bancos, e así sucesivamente. Unha silla para o árbitro do pabellón, unha porta para a unitaria de Comoxo, ventá de 2 casetas, cambio de ubicación de produtos químicos, 6.000 euros, válvulas termostáticas, habrá que ver se é reposición, non é reposición, non o sei. Rebosadero para a piscina, material PP ao pocolímetro, 240 unidades, bueno, pois eu tiño as miñas dudas, eu creo que hai unha falta de traballo tremendo en cuanto a inversións. Onde están os proxectos significativos? Proxectos que teñan que ver co rural, de inversión, proxectos que teñan que ver cos núcleos importantes, que teñan que ver con Boiro, aparte desta mingurrias que teremos aquí no presupuesto. Creo que este presupuesto de inversión está inflado. Inflado con gastos que para mí non se corresponde con inversión. Eu digo sinceramente. Porque vexo máis ou menos isto de reparacións xa non me entra. E outras cousas que acabo de dicir. Despois habrá que ver a calidad. Se vamos á execución de obra, dese vai ser inversión ou non. Se a sustitución dunha bomba é unha inversión,
Porque a inversión inicial xa é. Na empresa privada, cambiarlle unha roda a un coche non é unha inversión. Ahora, vamos con esas cifras. 6.000, 4.000, 10.000... pero para meter multas, por certo, que no anterior presupuesto traían sobre 27.000 e 28.000 euros do suministro dun sistema de OCR, atentos, señores ciudadanos, de lectura de matrículas e colocación en vehículo da policía local, baixa 17.000 euros. Rejatearon ben, 10.000 euros. Ou que llos vendeu era moi listo ou non sei que pensar. Pero, bueno, isto é o presupuesto de inversións. Está moi ben que se apoie isto. Está moi ben que desde outros grupos se diga que é por ben de Boiro. Con este presupuesto Boiro non crece. E nas fechas de Navidad e de fin de ano tampouco. Menudo regalo de Reyes lle meten. Porque despois por ano, 1 de enero, presupuesto prorrogado. É verdad que as inversións non se prorrogan, pero claro, vendo a calidad das inversións estas e dudando de si son inversión ou reparación, seguramente irán a gasto corriente, que estará prorrogado e se meterán por aí. Vamos, eu non vexo, despois insistimos no tema de que o tema fiscal non se tocou para nada, nin beneficios para os distintos sectores e agentes económicos destacaron, nin se fixo ninguna propuesta, como dixo a interventora, e convenios en servicios sociales, cero. Aquí, en este presupuesto, se vai, o depois da Diputación, que eu creo que é unha forma anormal de leválo en expedientes de modificación de créditos, porque se perden recursos, se perde agilidade, se perde eficacia, e se perde moitísimo tempo para que os ciudadanos reciban eses servicios como teñen que recibir. Non podemos apoiar isto. E non é bloqueo, porque isto é unha insensatez. Houve un caso en Boiro no 2010 que se aprobaron no presupuesto definitivamente o 28 de diciembre. Foi o presupuesto 2010 e 2011. Foi o alcalde señor Deira. Pero tiña unha razón de peso. En la que nós, cando chegamos aquí, fixemos un presupuesto basicamente, por decirlo de unha maneira, tarde. Foi a chegada. Despois todos estaban en enero, prácticamente en febrero estaban en vigor. Incluso se teña levado en diciembre, que é a forma de traballar. O señor Deira, porque tiña que comprar a finca de Goiáns, e non lle chegaba o convenio por aqueles 4 millóns do compra do terreno. Pois eso, ainda que o criticamos, evidentemente, bueno, tanto políticamente a Madrid, eu creo que estaba xa daquela, non sei se estaba Zapatero, creo. Se no 2010 estaba Zapatero, perdeu as eleccións, creo que no 2011, tamén. Luillo arranxara, facíamos crítica, pero é verdad que fixo ben, porque senón non podía aprobar ese pago ni facer esa compra do terreno que foi boa para Boiro. Pero eso ten un perdón. Pero levou os presupostos do ano siguiente, os do 2011. Eso é un mérito. Porque traballou eses presupuestos, os dese ano, por 4 millóns de euros, que vale a pena da compra do terreno do Pazo de Goiáns, pero levou xa os do ano siguiente. É o que tiñamos que haber feito aquí. E non poño un exemplo do meu goberno. Poño un exemplo dun goberno daquela que era un bipartito gobernado por un alcalde que era do BNG. Para que vexades ecuanimidade dun alcalde que o señor Deira non é o actual alcalde, é o actual goberno. Xa non poño de exemplo. Vale. Eu creo que isto é bastante entendible e razonable. É unha alternativa ao ano existente, é unha alternativa para empezar ben o ano siguiente. Por lo tanto, nós non podemos facer e aprobar este morto, porque é un presuposto morto de cara a galería para vender que se chegou a un acuerdo despois dun desacuerdo, para vender que se está mirando por o acuerdo e non se está mirando porque non vai a ter eficacia. Eso é o que estamos facendo, o que están facendo. Por tanto, nós non vamos a apoiar estes presupuestos. Creo que é un orzamento inútil,
de cara á súa realización e eficacia, de cara á galería, é vender un armazón político de cara á sociedade de que aquí hai un acordo, todos somos buenos, e Boiro va a mejorar con este presupuesto. E eu non o vexo en tan poucos días. Eu creo que eso é querer meter por un embudo a sin razón. E non teño moito máis que decir, non me queda nada máis. Eu os felicito porque van a ter unha maioría política, presupuestaria e orzamentaria absoluta, pero bueno, cada un ten a súa forma de mirar para o pueblo. Eu, se tivera que bloquear, que non bloqueo, que nos mandastedes a oposición, e teño que facer oposición, non bloqueo, temos outras ideas, outras alternativas, outras formas de facer as contas. Non é nada especial contra o goberno. Non creo que este dicindo nada sin números, sin feitos, sin datas. Entonces, eu creo que isto non é apoiable. Nós estamos bloqueando un mal presupuesto, porque non queremos bloquear a Boiro ni paralizar Boiro. Moitas gracias, señor Díaz. Sí, se me permite, quixera responder, valéndome do artículo que ten o Reglamento Orgánico Municipal para responder no turno que lle corresponde ao Goberno. Ten a palabra, señor Ruiz. Gracias, señor alcalde. Si quixera puntualizar algunha das cousas que aquí se teñen dito por parte do voceiro do Partido Popular. Nós non decidimos a inversión. Eu non sei se vostede está acostumbrado a levar este goberno, o goberno do seu concello de outra maneira, eligindo que é inversión máis que non. Nós non decidimos esas cousas. A nós, os traballadores traballan con total libertad e eles son os que deciden o que é a inversión e o que non é inversión. Non sei a maneira que tiña vostede de gobernar. Fálame de presupostos mortos. Non, os presupostos que morren son os seus. Oxe. Os que nacen son os nosos. É que queiramos que sexa polo ben dos nosos veciños. Que baixan os orzamentos. Evidentemente, os orzamentos fan mención á realidade circunstancial de cada momento. O goberno que lle precedeu a vostede aprobaba orzamentos de 24 millóns, vostede aprobou nos de 12, bueno. No, perdón, mira. No. Señor Díaz, mire. Sí, vale, perfecto. Continúo. Decía que baixaban os orzamentos. Decíame preocupado, señor Díaz, que baixaban os orzamentos. Eu dicíalle a él que o goberno que o precedeu a vostede aprobaba presupuestos de 24 millóns, vostede aprobou nos de 12 e non hai problema ningún. Os presupuestos adáptanse á circunstancia de cada momento como ten que ser. Como ten que ser. Que baixan os ingresos? Evidentemente, tamén que baixan os ingresos, entre outras cousas, porque vostede aprobou a exención da taxa ás terrazas. Non hai moito tempo para este 21 e para o próximo 22. É normal que baixen os ingresos. O crédito, se vostede non recorda, o crédito que tamén vostedes votaron a favor era para pagar aquelas facturas que quedaron da súa legislatura. Para eso era o crédito. Se non se acorda a día de hoxe vostede para que era, eu recordo, era para pagar aquelas facturas, foi aquel 1,5 millón. Non pode haber inversións, non pode haber grandes proxectos, entre outras cosas porque estamos en novembro. E o que se ten feito durante este ano fixose con modificacións de crédito. Por certo, por importe de 1.759.000, que sumados ao millón de inversión que levamos hoxe, igualan a súa cifra de inversión en 2.700.000 e pico. E a eso ainda sumamos 1 millón máis en gasto corriente, porque non lo permite o orzamento a día de hoxe e a xestión realizada ata agora. Como digo, os orzamentos que morren son os seus, os que nacen son estes e esperemos que sea polo ben dos veciños deste concello. Moi ben, señor Ruiz. Bueno, pasamos a votación deste primer punto de orden do día. Votos a favor? Votos
10 votos a favor. Sí, 10. Votos en contra. 7 votos en contra e 0 abstencións. Queda aprobado este punto. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 2 do orden do día, e o expediente 5263/2021. A aprobación se procede do ditamen para a aprobación definitiva da modificación do título 10 das bases de execución do orzamento prorrogado do 2019 e a aprobación do expediente de modificación de créditos número 27/2021. Primer turno de intervención, señor Antonio García. Primer turno. Señora Dois Torrado, ten a palabra. Sí, bueno, este punto de orden do día está relacionado co último pleno, o penúltimo pleno que se tivo neste Concello coa aprobación das nominativas ás entidades deportivas, sociais, culturais do noso Concello. Como saben vostedes, estuvo en exposición pública onde as entidades, os clubs e as asociacións puderon ver o contido dos conceptos que serían justificables a hora de poder acceder a este tipo de subvencións nominativas, e certo é que algúns grupos, algúns colectivos, en concreto varios no ámbito do deporte, plantexaron que era importante incluir uns novos conceptos a este tipo de subvencións. Conceptos, fundamentalmente, que non estiveran en outras nominativas de outros anos, como pode ser incluir como gasto subvencionable todos os gastos relacionados cos gastos derivados da situación sanitaria do COVID, porque, evidentemente, son uns gastos a maiores que teñen que asumir as entidades deportivas no noso Concello, pois froito da situación actual, e eran uns gastos que ata este momento non tiñan. Entón, con bo criterio, trasladaron ao Concello a necesidade de incluir estes gastos, así como outros relacionados coas inscripcións a campeonatos oficiais, que non estaba incluído, determinados gastos de gestión publicitaria nas súas instalacións, ou mesmo incluso tamén un dos beneficiarios desta subvención nos planteaba as necesidades que ten en este momento de poder acometer actuacións en equipamento deportivo, e que era importante terllas en conta a hora de justificar esa subvención. Algúns dos clubs presentaron directamente a subvención, por eso figura no expediente algún club que o presentou directamente, pero certo é que estas propostas, e as traio eu dende o grupo que represento, precisamente porque como eran maioritarias esas alegacións e eran comuns a todos os clubs que se puxeron en contacto con nós, entendemos que presentando desta forma dalle a posibilidade a todos a poder acceder a esas subvencións e acceder a que se lle conceda a subvención para este tipo de conceptos. Precisamente, esa exposición pública, eu creo que nese sentido foi importante tela, o día a lei que ten que haber esa exposición pública, pero sí que é certo que houve unha participación por parte das entidades, neste caso deportivas do noso Concello, que creo que enriquecen precisamente esas subvencións. Nos pediron que se incluíran estes conceptos e nese sentido os traemos aquí para que podan justificar con esta situación as subvencións as que aprobamos no pasado pleno. Moitas grazas, señora Torrado. Señora Suárez, primer turno de intervención, ten a palabra. Grazas, señor presidente. Dende Menega tamén imos a apoiar esta modificación. Entendemos que se co aumento ou cambio de criterios ou de conceptos para xustificar o gasto das entidades favorece, por suposto, imos a votar a favor. Recordar que vimos nunha situación excepcional como foi a pandemia da COVID, no que todos tivemos cambios nas nosas vidas, temos que adaptarnos e readaptarnos. Entón, se esta modificación é necesaria para que, como digo, para que as entidades poidan xustificar de outra maneira a subvención, imos a colaborar. Grazas. Moitas grazas, señora Suárez. Señor
E primer turno? Sí. É o número 2, sí. E ademais de arranxos. Non, é o das bases de execución do tema das nominativas das alegacións que presentan. Que punto é? Punto 2. O 2. Bueno. Segundo turno de intervención, señor Rodríguez, ten a palabra. Sí, moitas gracias. Bueno, como ben explicou a compañeira Dores, tratábase de ter en conta agora máis que nunca o razonable das alegacións que moitos clubes presentaron cando se presentou as bases das nominativas e que de algún xeito reclamaban que se tiveran en conta as circunstancias especiales que concurrían, non? Ademais de outras outros gastos que en anteriores, como decía ela, en anteriores convocatorias non se tiveron en conta, pero que entendíamos que tamén eran razonables, máis, como digo, no contexto no que nos atopamos. Logo, polo tanto, pouco máis hai que decir. Isto foi aprobado no seu día e o único que se trata agora é de facer a aprobación definitiva introducindo esas modificacións que entendemos son a resposta ás demandas que as entidades deportivas nos plantexaron e que nós entendíamos que estaban plenamente xustificadas. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Antonio García, ten a palabra. Sí, señor presidente. Nada, nós tamén decir que estamos de acordo con este punto. En canto aos clubs deportivos sempre nos terán ao seu lado. Vemos que sí, está totalmente justificado e si vamos a votarlle que sí. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Antonio. Señora Dores Torrado, segundo turno de intervención. Señora Raquel, segundo turno. Señor Ruiz, ¿no? Muy bien, pues pasamos a votación deste punto número 2. Votos a favor. 17 votos a favor. O local queda aprobado. Muy bien, moitas gracias. Pasamos ao punto número 3, o expediente 5655/2021. Aprobación se procede ao ditamen para aprobación inicial do expediente de modificación de crédito número 35/21. Para ser máis explícitos, que para diversos investimentos e suministros para a Escola Infantil do Saltiño e para a Escola Infantil de Praia Xardín. Primer turno de intervención. Señor Antonio. Señor Antonio García, primer turno, ¿no? Señor Dores. Raquel. Primer turno. Sí, ten a palabra. Ben, moi breve. Anunciar o voto favorable do BNG. É unha modificación de créditos para facer unha serie de arranxos e de inversións nas galiñas azuis. Entendemos que é unha necesidade e que hai que cubrilas, por iso imos a votar a favor. Gracias. Moitas gracias. Señor Raúl Treus, ten a palabra. Hola, vou a explicar a cuestión máis polo miúdo. Traemos este pleno da corporación unha proposta, efectivamente, para o seu remanente municipal para realizar diferentes melloras nas escolas infantís, na Galiña Azul de Praia Xardín e na do Saltiño. Estas reparacións e melloras emanan das solicitudes das propias das escolas, das mestras, das actas dos consellos escolares, que así se plasman as solicitudes e das familias. Melloras que foron ademais tratadas co Xunto de Galicia pedíndolle o seu parecer. É dicir, foron escoitadas as familias, os equipos docentes, máis alá das solicitudes que viñan facendo ou fixeron, estudiáronse, analizáronse, para saber, evidentemente, se eran viciadas ou se realmente eran necesarias, non? Entonces, vou ir expoñendo segundo a tipoloxía da necesidade e das escolas. Na primeira delas, na Galiña Azul de Praia Xardín, hai tres elementos, tres equipamentos que son a lavadora, a secadora e o lavalouzas, que a lavadora e a secadora, isto xa comentaban nas comisións informativas, teñen 8 anos, son as segundas desde que se abreu esa escola, e a lavadora, por exemplo, de lunes a vernes fai 5 lavadoras ao día. A día de hoxe estamos pagando máis en arranxos do que custa unha lavadora nova.
o mismo ca secadora, que desde maio deste ano xa comezamos a facer arranxos, e prácticamente sale máis rentable xa, e eles pídeno as propias mestras e as técnicos que se cambie máis alá e que se deixe de facer arranxos puntuais. O mismo co lavalouzas, que ademais é un lavalouzas compartido dentro de día, solicitan tamén unha serie de equipos de música para as aulas, renovalos e implementalos. Este foi un dos puntos que se falou coa Xunta, non puxeron ningún problema. No específico de Praia e Xardín solicitan uns toldos no patio exterior para poder usar os patios en verán, prácticamente. Dalle moito sol, entonces con algúns nenos, especialmente os máis pequenos, non son capaces de salir para fora, ¿no? Entonces no inverno é imposible porque está ao lado do mar, entonces hai moito vento, hai moita chuvia, non van a poder nunca utilizar esa parte, pero para que polo menos no verán, pues que podan estar ali os nenos á sombra con todas as garantías. Despois, na Galiña Azul, Escola Infantil do Saltiño, piden diferentes cousas. Por un lado, vallas, un valado interior de madeira para poder poñer nas portas. Non teñen ventanas como tal, teñen portas, entonces cando airean ou necesitan abrir as aulas, teñen que abrir as portas enteiras, entonces falle falta uns valados puntuais que podan mover para que os nenos non se escapen para fora. E o mismo na entrada. Estas actuacións fixéronse xa, por exemplo, e xa hai un exemplo, na de Praia e Xardín, donde ao entrar hai un pequeno patio interior, un pequeno hall, entón aí puxéronse xa fai anos un valado para que os nenos non salan para fora e haxa unha diferencia para cando eses pais ou nais entregan aos nenos, os deixan, e os que están dentro xa que non poden acceder para fora, e, bueno, unhas series de limitacións físicas que en Saltiño non hai. Así como entras no hall da entrada, xa entras directamente para a escola. Isto desde a Xunta comentaban que era preciso instalar un valado, unha separación física para poder para ter máis seguridade cos nenos. E además de eso, piden tamén uns toldos, porque tal e como está configurada arquitectónicamente esa escola, dependendo de como lle dá o sol, especificamente polas mañáns, e como están repartidas as aulas, hai dúas aulas, e especificamente a que é máis preocupante, e iso sí que é certo, que a de bebés, a de 0 a 1 anos, é imposible. O sea, en verán fai moitísimo calor, tanto no propio patio, que non poden salir, como dentro da aula. Entón, unha medida máis alá e máis sinxela e máis barata, que sería a instalación de aire acondicionado, mellor que eso, solicitan ter uns toldos para que de sombra non lle dé tanto sol dentro desa aula e en verán poder utilizar tamén esos patios exteriores que a día de hoxe non poden. E estes son documentos que además aparecen xa nas actas, nos consellos escolares de outros anos, e que non o diste concelleiro, nin o diste goberno, sino que o din as propias mestras e equipo directivos, donde desde os últimos que me enviaron, desde o ano 2019, siguen pedindo eso e siguen dando conta das necesidades. E vou ler un exemplo. Outro problema importante que temos é a falla de sombra no patio exterior, o que impide desfrutar del na primavera e verán, cando vai moita calor, xa que desde primeiras horas da mañá os nenos e nenas non poden estar fora, porque aínda con gorro non se pode estar a pleno sol. En síntesis, estas serían as actuacións, uns investimentos para eso, para valados interiores, os toldos, uns equipos de música e uns electrodomésticos, digamos, e a maiores a institución dunha porta de acceso de servicios que por onde entran os caterings e todos os elementos fungibles, digamos, que está podre, que temos que proceder a cambiala por outra. Muchas gracias. Señor de este primer turno. Segundo turno, señor Rodríguez. Ten a palabra. Sí, moitas gracias. Bueno, moi pouco que decir, simplemente que son arranxos, que son necesidades que están postas de manifesto desde hai tempo xa, que se han demandándose, que, bueno, que o
o lógico é que lle deamos unha resposta, que é xustamente o que estamos facendo. Moitas gracias. Moitas gracias. Señor turno, Antonio García. Señor Antonio. Sí, moitas gracias. Nada, nós tamén decir que entendemos que son partidas que son necesarias e xustificadas, polo tanto, vamos a aprobar este punto tamén. Moitas gracias. Señora Torrado, segundo turno. Ten a palabra. Sí, efectivamente, son as necesidades máis inmediatas que contan estas escolas infantís, pero sí que quería aproveitar a ocasión, bueno, pues, para poñer aquí no pleno da corporación, porque algúns pais e nais que levan os nenos á escola infantil, en concreto na de Playa Xardín, pues me acababan de decir que igual que estábamos facendo en outros centros de ensino, como por exemplo en un dos expedientes que levamos hoxe ao pleno de colocar pérgolas de protección da chuvia nas entradas aos colexios, tamén me comentaban algunhas familias do centro que tamén sería interesante, non é tan urxente, evidentemente, como que trae a proposta que trae aquí o concelleiro de Servicios Sociais, pero, bueno, si algúns veciños me estuveron comentando e usuarios de que sería interesante, canto se pudera, pues, acometer algún tipo de actuación que permitira resguardar xusto na entrada cando deixas aos pequenos que os sacas no coche, os levas no colo, paraguas, entón é un pelín difícil e, bueno, me lo comentaban estes días, pois, algunhas das familias. Concordo co concelleiro que isto é máis urxente, pero, bueno, aproveito xa para poñer aquí encima da mesa no pleno da corporación, que creo que tamén era unha necesidade que cando se pudera, pois, se executara por parte do Concello de Boiro. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Suárez, segundo turno de intervención, ¿no? Sí, ten a palabra, señor Treus. Sí, de feito, a semana pasada fun ao centro de día e eles pasei exactamente o mesmo. Cal é o problema? Que estes son toldos e pérgolas máis, digamos, como se fora dun bar, é de hostelería. E en esos casos, tanto para a entrada principal do centro de día como da Galiña, fai falta outro tipo de elementos onde se un arquitecto está buscando, está mirando esa fórmula e parece ser que as mellores fórmulas son como o que se fixo aquí na entrada do parking, facer unhas que sean fixas e que non sean de recoller, digamos. Moitas gracias. Señor Rieste, segundo turno de intervención, ten a palabra. Sí. Vou empezar por o máis importante. O máis importante é contestarlle ao señor Luís. Primeiro porque é importante, despois porque, vamos, non se poden dicir, perdóneme, barbaridades. Primeiro, porque facíamos e decidíamos os presupuestos de inversión. Sabe por qué? Porque tiñamos un programa electoral igual que usted e queríamos cumplir, cousa que usted non vai facer, e porque nos eligen os ciudadanos para elegir o proxecto que eles votaron e o programa que eles votaron. Nos van aquí, mete aquí para tomar decisións de acordo ás leyes e, sobre todo, á lei de contratos. Por lo tanto, ou é que ustedes non están aquí? Xa sei que non están aquí, levan 2 anos e medio sin estar. Vivindo das obras dos MEX, algún proxecto ven aquí, xa non gastaron, bueno, igual gastaron algún carto, porque, bueno, gastar saben, pero estamos aquí porque nos eligeu o pueblo en base a un programa e para tomar decisións. Non sei se o acaba de entender. A usted para que o elegiron? Para dicir, non sei como farían vostedes os presupuestos, eu non os fago así. Pois menuda valentía. Eu creo que todo o mundo do pueblo que me está escoitando o entende. Segundo, que dixen que o remanente, porque non se fan presupuestos, non pode hacer un círculo vicioso de financiación como cousas que tenemos aquí. Ustedes saben cantos modificacións de crédito, etcétera, suplementos levan ustedes? Estes 2 anos, casi 30. Agora levan 18. Teñen aquí numerados nunha memoria, 18 en base ao remanente. Usted me di, pero usted ten calculadora, non? E sabe andar nela, sabe encendela, sabe apagala, e darlle ao C e todo eso. Perdón que yo diga así. Usted o que dixo é unha barbaridade. Usted me di, non, xunto o remanente, que ten que ver o remanente co presupuesto? Nada.
é resultado dun presupuesto. Mellor feito o resultado, mellor ejecutado o presupuesto. Vostedes... Vai sendo escueta porque sabe que ten que adaptarse ao punto. Xa estou deixando un gracias, señor alcalde, vos non o vou a facer. Eu vou dicir que vou votar a favor dese punto, pero teño que contestar. Se usted non me quer deixar contestar... No, se lle deixo ese punto, tamén lle vou contestar eu. Segundo, dixo 1.700.000 que levamos aí, máis 1.100.000 euros de fan 3 millóns. Xa está. No, perde 2 millóns de euros. Perde 2 millóns de euros, porque debía levar no presupuesto 3 millóns, máis 1.700.000 serían 4.700.000 do remanente, que é o que hai todos os anos. Un presupuesto é un remanente. Sí. Elevan perdendo. Eso nun ano. Elevan perdendo 2 anos máis de 2 millóns, máis de 4, cerca de 4, 5 millóns de euros. Se sumamos os 2 anos. Esas son as contas. Non, o remanente non ten nada que ver o remanente co capítulo 6 de inversións. É o proxecto máis importante dun ayuntamiento, non é o remanente, que son 3 millóns de euros un ano, ou 1,5 millóns como tal, ou 700.000. O importante é o presupuesto. Por lo tanto, os boirenses perderon de 4 a 5 millóns de inversións nestes 2 anos e medio. Podme si quer sumar o remanente do ano 2019, e se quero do 2021 que ainda está por liquidar. Pero así non son as contas, señor. Así nos vai. Así nos vai. Vai terminando. Así nos vai. Segundo lugar, 12 millóns de euros. Non podíamos meter máis. Lei, estabilidade presupuestaria, Constitución, Zapatero, pois veu outro goberno. Non podemos meter máis de 12 millóns de euros, de 13 millóns. Tiñamos moitísimas limitacións. En canto ao pos, pon unha estatua aí, desde tempos inmemoriales da predemocracia, o pos é unha cuota da Diputación que ten todos os concellos. Pon unha estatua aí e danlle un pos. Porque lle corresponde non á estatua, correspondelle a Boiro e aos boirenses. Eso por outro lado. E, despois, o que quer que diga, con estas luces non vamos a ningún lado. E me ven a decir a min, remanente, claro que non me va a haber remanente. Se executaron según os informes, xa non se prorrogou a inversión. Un 70% do gasto corriente. O sea, se están infrautilizando, non a inversión se infrautiliza o gasto corriente, non se usar con inteligencia para os ben dos boirenses. Eso que lle contesto. E nós vamos a votar a favor desto, a pesar de que lle vou a recomendar que miren ben os presupuestos de compra. Moitas gracias, señor Dieste. Ahora vou contestar eu. Señor Dieste, mira, vexo que non se leu vostede a memoria da alcaldía, nin tampouco se leu o informe de tesorería, por exemplo, de morosidade do primer terceste do 2021, porque todo eso yo contesto todas as preguntas e as dudas que tiña yo contesta esos informes, tanto a memoria como o informe de morosidade. Miren, se non, perdón, estou falando, perdón, mire, voulle facer unha memoria, ¿sí? Que está en hemeroteca. Mira, recientemente, nun dos últimos plenos, reconoceu por primeira vez, despois de 2 anos, tardou, como nos deixaron as arcas municipais. Por eso hubo que pedir un préstamo de 1 millón, efectivamente, vale, para pagar a conta 413 das, sí, verdad, señor Dieste, por favor, estou falando, deixino falar, verdad, do préstamo de 1,5 millóns para pagar a conta 13 das súas facturas, se recorda, verdad? Bien, 2020, desa situación económica, de incumplir a regla de gasto, verdad? No 2018, 2019, hubo que facer un plan económico, verdad? Menos mal que o Consello de Ministros, 6 de outubro de 2020, suspendeu as reglas fiscais para o ano 20 e 21. Vostede sabe de sobra que no 2020 xurdiu un escenario cambiante e descoñecido, moitas veces con recursos limitados, tanto humanos como económicos, que a pandemia. Está dicindo vostede que, claro, 12 millóns porque non pudemos meter máis por Zapatero. Bueno, pues eu lle digo agora que non podemos meter máis por esa pandemia, verdad? Sí, efectivamente, se vostede se lera o informe de tesorería da morosidade do tercer trimestre, vale, pois mire, o ratio de operacións pagadas a días foi de 38,88 días para un importe de 1.300.000.
E, efectivamente, hubo un de 102,63 para un importe de 956, sendo o período medio de pago da entidade 65,82 días. Vale? E se non se pagou a 413 é que nos trouxémoslo varias veces e vostedes votaron en contra, pois non cobraron os empresarios. Menos mal que no último pleno se aprobou, verdad? E podría seguir. Pero, bueno, continuamos. Sí. Bien, vamos a votar o punto número 3, que é o que procede neste momento. Punto número 3, votos a favor. 17 votos a favor. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 4, o expediente 5916/2021. A aprobación se procede do dictamen para a aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 38/2021. Concretamente é para gastos xerais para diversos investimentos e suministros de utillaje. Primer turno de intervención, señor Rodríguez. Señor Antonio García. Señora Dolores Torrado, primer turno. ¿No? Primer turno? Sí, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, pois para variar un pouco do ritmo do que estamos votando, teño que anunciar o voto en contra do BNG neste punto. Primeiro, unha modificación de crédito para tirar de remanente nada máis e nada menos que 62.000 euros para o utillaxe do Concello, cando no apartado anterior, para todas as necesidades que hai de 2 galiñas azules, a modificación de crédito eran 25.000 euros, parecenos un gasto desmesurado. Despois, pedimos máis especificidade. Non pode ser que no que se nos relatou nos informes veñan 23.754 euros para mobiliario, sin saber si son armarios, si son mesas, si son camas, non sabemos as necesidades. 12.333 euros en modificación de despachos. Faltan nos datos polo miúdo do orzamento de cada gasto, de cada factura. 5.500 euros dun isómetro para servizos forestais que ni sequera sabemos que no vai a utilizar nin cal é a necesidade. Entón, semella que xa tiramos de modificación de crédito para gastar remanente porque parece que como hai carto que hai que gastalo, dende o BNG pedimos máis rigorosidade no manexo do carto público porque, xa digo, porque haxa cartos non hai por que gastar e tamén nos faltan, como dixen, especificidade nas facturas en cada inversión do que se vai a facer. Recórdanos esta modificación de crédito aos orzamentos do Partido Popular cando metían centos de miles de euros en partidas para varios. Pois recórdanos a iso, entón temos que votar en contra. Gracias. Moitas gracias, señor Suárez. Señor Treus, ten a palabra. Unha nova modificación de crédito para diversas cuestións que vou a especificar e sí que son un pouco máis encorrosas que as anteriores. Non sei hasta que punto, e isto é un pouco duda miña, chegan os expedientes aos concelleiros. Digo isto porque sí que é verdade que eu non accedo a ver esses expedientes na notificación electrónica, pero sí o facía nas xuntas de goberno, e na xunta de goberno electrónicamente sí que me daba a posibilidade de acceder ao expediente completo. Digo isto porque esa memoria proposta de intervención que ven a este pleno procede, confeccionase de outra que consta no expediente. Non sei, e esa é unha dúda que teño eu, si os concelleiros poden ver todo o expediente completo. Non sei. Non é así, oye, hai que correxilo. Vale, vou a especificar todas estas cuestións. Este concello, esta casa consistorial é do ano 2003, se non me equivoco. E cando se adquiriu, se levantou este edificio, adquiriuse mobiliario e utilizouse mobiliario de outros locais, de outros sitios, de outros anos, máis antigos. A día de hoxe temos unha amalgama de obxectos inmobiliarios, algúns rotos, algúns arranxados polo carpinteiro municipal, outros que non sirven, trouxen
Dous exemplos, por exemplo, unha silla de oficina e unha silla de confidente, e hai outra por aí que non poden baixar porque ahora mesmo estamos despachos cerrados, que é a mesma exactamente cando eu iba a música no centro social con Boga. O sea, fai 8 anos, unha silla blanca que en vez de blanca xa é amarilla. Digo isto porque isto está pasando e son cuestións que se necesitan non só para os traballadores municipais, non só para esa higiene e seguridade no traballo, sino para, ter unha calidad mínima na atención aos veciños. E en esa memoria que se asignou sí que iban especificado, ¿no? 10 cadeiras de oficina, 12 de confidente, 11 caixoneiras, 8 armarios, 4 equipos informáticos completos, 14 monitores, 500 dispositivos informáticos. Bueno, e vou detallando ahora mismo un pouco máis, vou non ir desglosando en diferentes partes. A primeira delas, como estaba falando, ao mobiliario, o que iba dicindo, ¿no? Que temos necesidade de renovar mobiliario, porque, e eu sei, no IESO vese, hai unha mesa en servicios sociais dunha traballadora social, hai outra mesa onde está o técnico forestal que xa non lle toques moito porque, como lle toques moito, rompe. A educadora social, por exemplo, pideu outro día unha caixoneira nova para poder guardar os expedientes no seu despacho dos seus usuarios. E, bueno, como iba dicindo, unha serie de mobiliario e equipamentos básicos que son para a cidadanía, son para a mellora do servicio, ainda que sea un pouco complicado de velo. E isto vou analizar xa cos equipos informáticos. Hai uns anos adquiríronse uns escáneres para os registros. Cada escáner deso non se valía 500 ou 600 euros, pero era o mellor do mellor. E iso, cando ven unha persona, ven a administración xeral, ven ao registro, automáticamente, digitalizan os seus documentos en segundos, máis productividade, máis rápido, máis eficiencia, unha mellora no servicio e unha mellora para os traballadores. Isto é o que está pasando cos servicios, cos ordenadores e os servicios, digamos, os equipamentos informáticos. A día de hoxe os documentos pesan máis, usámoslo gestiona, usamos as nubes, as fotos tamén, os arquivos tamén, os planos, os mapas, e necesitamos máis capacidade. Os servicios técnicos informan de que non é necesario sustituir todos os equipamentos, senón con adquirir unha serie de dispositivos, creo que viña na memoria, dispositivos electrónicos informáticos, HD, SSS de 500 gigas, que serán discos duros externos, polo que entendo eu, e melloramos a velocidade, melloramos a productividade e melloramos o traballo. Outro día, e pasou a semana pasada, un ordenador, o de a persona que está levando o padrón, estropeóuselle e estuvo media mañán en que entre que ven un informático, leva o ordenador, un ordenador novo, xa ali foi media mañán e, é un problema para os usuarios, evidentemente. As pantallas. 14 pantallas se imputaban. Hai traballadores que fan traballos de cartografía, de arquitectura, de contabilidade, que sí que necesitan unhas mellores garantías para realizar o seu traballo. Máis cousas. Os equipamentos, chamémoslle utillaxe. Un GPS, non pensemos nun GPS do coche, eso é un navegador. Se compramos un GPS, facemos dúas cousas. E para iso está pensado isto. Para que o Departamento de Medio Ambiente e Urbanismo e Servicios utilicen ese GPS para depender menos das empresas e para guardar información. Aquí pasou unha cousa curiosa e está pasando, e se non lle poñemos remedio, vai seguir pasando. Tiñamos un aparellador, xubilouse o aparellador e toda a información que el tiña na cabeza o aparellador perdeuse. O mesmo pasa cando se nos vayan os electricistas, os fontaneros, porque eles saben a día de hoxe perfectamente onde están enchufadas as cousas, onde se conectan, cales son os problemas, e iso, cun localizador, cun GPS, o que podemos facer é cartografiar, ir modificando progresivamente, ir facendo melloras e ter sempre un arquivo guardado para, hai unha fuga, saber exactamente onde é, que é o que pasa por aí, que vai polo subsolo, como están conectadas as redes eléctricas. Unha forcícula e un ipsómetro, que son dous elementos para os servicios forestais, para o Departamento de Medio Ambiente, para medir os árboles. Porque
cando temos que facer unha tala controlada ou cando temos que facer un pliego de condicións para unha subasta de madeira forestal, necesitan esas dúas ferramentas para medir os árboles, tanto do alto como unhas características técnicas que para que se usan o forcícula e o ipsómetro, que a min, si vos digo a verdade, pídasme un pouco, pero sei que para eso, para medir o árbol tanto de ancho como de alto, e dai sacamos valoracións que se imputan nos pliegos de condicións nas subastas, por exemplo. Son todos estos... Eses estaban estudiados tamén, non hai ningún problema. Aquí todos... Documentos, equipamentos que aminoran a dependencia externa e aumentan a productividade e a mellora. Servicios sociais. A día de hoxe, servicios sociais sí que se fixeron cambios, aquí fixeronse cambios en intervención e en servicios sociais no CIM. A día de hoxe, con a contratación do POS, hai unha traballadora que está utilizando o que era a sala de espera do Servicio de Educación Familiar e, se vamos cara ao futuro e pensamos nas necesidades, unha necesidade de pedir polo FOPS, pola subvención da Deputación, un psicólogo, nos damos conta de que non hai xa espacios. Por lo tanto, é preciso facer unhas serie de modificacións para crear un despacho novo, ir garantizando esa intimidade, eses momentos máis sensibles cas persoas e cos usuarios, non? Despois, por ir rematando, creo que me falta a microfonía. Aquí temos 20 micros, que aínda que algunhas veces nós non o notamos, porque ahora mesmo estamos en esta mesa, cando nos apartamos ou nos giramos, ese voz, o sonido pérdese, e polo streaming non se oi perfectamente ben. O mesmo nos pasaba cando estábamos aí sentados nas mesas, que algunhas veces nos apartábamos, ou falábamos moi cerca, ou nos girábamos un pouco para vernos uns a outros, e deixaba de funcionar. Son necesarias, son medidas necesarias que veñen a mellorar as necesidades para os traballadores, para a cidadanía e para a mellora continua deste Concello. Son medidas que xa se foron facendo en anos anteriores, en décadas anteriores, e que, naturalmente, temos e debemos que seguir facendo. Bueno, sí, simplemente por matizar, hai un aparato que é o xeófano para o Departamento de Agua, que é moi importante para a hora de detectar as fugas. Iso que nos vai a forrar moito diñeiro para localizar o sitio exacto da posible fuga. Hoy en segundo turno de intervención, señor Rodríguez, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, comparto absolutamente cos compañeiros do BNG o punto de vista de que, en fin, non se pode, non deberíamos consentir que se chegue a un pleno sin a información necesaria relativa a un expediente que permita valorar con objetividade a intención de voto. É dicir, lóxicamente, con 4 palabras ou con unha frase non se pode definir todo o speech que nos acaba de dar Raúl. Entonces, certo é que se trata de melloras obxectivas, se trata de equipamento para o Concello. Eu mesmo son testigo, son dos primeiros que chamou a atención sobre o estado do mobiliario cando me incorporei ao goberno, porque, bueno, eu mesmo estou utilizando unha silla que ás veces me dá un pouco de noxo sentarme nela, teño que recoñecelo. Entón, é certo que en moitos casos o mobiliario que existe nas distintas dependencias, nas distintas áreas, no Concello en xeral, é mobiliario incluso reciclado, e, bueno, como ben decía Raúl, en aras de mellorar o servicio, en aras de mellorar as condicións de traballo, a hixiene, a ergonomía, xa non sei, poderíamos seguir, pero fundamentalmente, por citar a máis importante, a hixiene, hai que renovalo e hai que mellorar o equipamento do centro, porque ademais redunda en un mellor servicio para a cidadanía e desde logo que non podemos pretender é que os materiales duren de maneira indefinida, porque non o fan e todos o sabemos. Entón,
Logo, había outra obxección por parte dos compañeiros do BNG que tamén comparto, cando se parte de unha desinformación, que é reclamar responsabilidade ou reclamar un criterio de rigor á hora de investir o diñeiro de todos. Bueno, eu son o primeiro que digo que unha vez escoitada esta explicación quizás teñan razóns para reconsiderar a intención de voto, porque, bueno, eu asegurolles que ese celo no rigor da inversión pública é absolutamente compartido, entendo que por todos, pero personalmente por a nosa parte. Entón, desde logo, non consentiríamos, non apoiaríamos en ningún caso calquer investimento que non estuvera baseado no rigor, que non estuvera xustificado e que non consideráramos que vai a redundar en un beneficio tanto para os cidadáns como para os traballadores deste Concello. Logo, polo tanto, pídolles que reconsideren a intención de voto co compromiso de que nos próximos expedientes que se traigan a pleno procuraremos que veñan debidamente documentados, debidamente informados, para que non se chegue a esta situación na que se chegou hoxe. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Antonio García, segundo turno de intervención, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Home, eu mirando para aquela silla que temos ali enfrente, bueno, xa me dá así algo, me tira para atrás. Entendo que a inversión en este utillaje é necesaria e, sobre todo, si vale para agilizar os traballos e darlle unha maior celeridade, non? Nos vamos a votar que sí. Moitas gracias, señor García. Señora Dores Torrado, ten a palabra. Bueno, pois eu, pola miña parte, darlle a noraboa a Raúl, porque iso é gobernar. Trouxe unha exposición aquí ata o último céntimo de cal era o obxectivo deste expediente de modificación de crédito. Non só cuantificado económicamente, sino que tamén con todos e cada un dos motivos que sustentaban esa proposta que se trae ao pleno. Parabéns por telo estudiado, por telo traballado, e que non é poñer números aquí encima da mesa, faremos, sino que efectivamente se nota perfectamente pola exposición de motivos que fixo que efectivamente é unha cuestión que está perfectamente estudiado. E iso é a diferencia de estar dentro do goberno, que se sabe o difícil que é preparar un expediente, que se sabe o difícil que é buscar os informes, que se sabe o difícil que é buscar os proxectos técnicos para poder levar a cabo ese expediente e que efectivamente demostra que a exposición que fixo o compañeiro que é unha cuestión que ten perfectamente traballada e que non hai motivo algún para non poder apoiala. Con independencia de que se poda dar máis información, para algo están as comisións informativas, para algo están outros momentos, incluso se pode efectivamente mellorar para que haxa máis detalle nas inversións, pero evidentemente se acaba de demostrar perfectamente que estes cartos que imos destinar a adquisición de equipamento que melloran a calidade de traballo das persoas que desenvolven tarefas no noso Concello, mellorar a ergonomía da que podan disfrutar os traballadores deste Concello, dotar de equipamento para que os servicios sexan moito máis áxiles e que teñamos os medios para que se presten esos servicios da mellor opción posible, da mellor forma máis eficiente, pois a verdade é que creo que o demostra perfectamente con este expediente que trae vostede aquí. Moitas gracias. Moitas gracias. Señora Suárez, ten a palabra, segundo turno de intervención. Gracias, señor presidente. Ben, pois parece que hai unha diferencia cuantitativa e cualitativa en canto a estar no goberno e na oposición, en canto a información que se nos achega. Nos nosos informes que se nos fixo chegar para a preparación ao pleno non constaba o detalle que ten Raúl por estar no goberno, entendo. Eu escoitei a Raúl polo miúdo, vin ademais os papeles, non é porque ele me contara que lle vin os papeles, vin toda a relación de detalles que estaban aí,
E entón o que vou anunciar é o cambio de voto, pero non imos a votar en contra. O que nos imos é a abster, porque aparte de escoitalo aquí agora in situ, pois gustaríanos analizalo polo miúdo, e este cambio de voto, pois xa o consideramos dende o BNG, así como íbamos escoitando os motivos de regula, non é porque non lo pida ninguén. Grazas. Moitas gracias. Raúl, segundo turno. Moi ben, moitas gracias. Esquecíame eso, o xiófono. O xiófono é un aparato para detectar as tuberías e non ter que romper, xa os servicios técnicos pídeno e falle falta, e despois xa isto que tamén é de administración xeral, sabedo que temos esos problemas de que pois que non vos chegou esta memoria, que vos chega solamente a proposta de intervención que emana desta, correxilo a partir de ahora para que na sede electrónica teñades toda a información todos. Moitas gracias, señor Treus. Señor Díaz, este segundo turno de intervención, pero tiña o apunto, por favor. Pois entonces vou non ter que cortar, porque unhas e dúas non, Vale. No, a ver, non teño que elegir. Sabe que se ten que ceñir ao punto. Sabe que se ten que ceñir ao punto, señor Díaz. Veña. Pórtese ben, veña. O que teño que usar. Eu xa sei que usted ten medo, xa me avisa, xa sabe o que fixo. Xa sabe o mal que fixo. Nós vamos a apoiar este punto do orden do día. Non nos vamos a abster. Tampouco temos a información exhaustiva económica, pero vexo que co bloque que as mesmas argucias que seguiron durante 2 anos e medio. Mire, dixo usted que tíamos deudas de 1,5 millón. Mire, nós deixamos 3 millóns de euros. 2.997.000. Sabes que usted con que pagou ese 1,5 millón de euros? De deudas, que depois explicarei de onde veñan. Con eses 3 millóns. E sabe canto lle quedaron? Outro 1,5 millón para pagar o que viña. O seguinte ejercicio que non se pode gobernar. O esforzo non fixo vostede. Xo tiñamos feito os nosos deberes, 3 millóns de euros e pagou 1,5 millón cos recursos da boa xestión económica. Porque sempre no Concello de Boiro non houve ningún alcalde que pasara no arqueo de caixa de 1,5 millón de euros en 30 ou 40 anos. Por lo tanto, este non pagou. Pagou uno cos cartos, igual que está facendo cas obras, que fixo o Partido Popular. Dáballe para eso e máis para outro. O doble. Segundo lugar, remanente de 2019. 1,5 millón. E se non gobernamos nós. Sume. Hai que facer as contas, porque eu vou pedir a este goberno que non vexo nada en estos expedientes, calculadoras híbridas con polígrafos. O sea, a máquina da verdad. Porque hai que saber facer as contas. E eso me enoja. Me enoja porque además está engañando e escapando da realidade. E así non se goberna. Despois, no 2020, o remanente é seu. As deudas son súas. Usted que me dixo do pago a proveedores? 30 e pico días? Ou eu iñe mal? Non o diga. Pero vou dicir, inda que dixera a verdad que eu entendí mal, 32, mira, eso, operacións pagadas a 38 días, 1.300.000. Rato de operacións pendientes de pago, 102,63 días, informe de intervención. Eu me leo os informes. Eu subrayo que non subrayen aquí. Terceiro lugar, importa toda a que se debe, casi 1 millón de euros. Período medio global da entidade, 65,82. Eso é o que me enoja. E me fastidia que eso se diga. Non é poñerse nervioso, señor alcalde. Non é poñerse nervioso. É o que lle dixen eu. Que quer dicir eso? Que nos deixamos unha gestión económica brutal para pagar o que había. E segundo, vou dicir, nos durante os 2 anos 2019, 2018, finales de 2018, sufrimos 2 atrancos importantes, máis ou menos a sabio intervención, e non é culpa de intervención, sabio tesorería, e non é culpa de tesorería. Foi culpa dun problema interno, de xestión, de darlle paciente a certas facturas. A interventora o sabe.
Estuvimos a un atranco no 2018 que casi non podíamos pagar as subvencións. Por deixadez, por mala baba ou por que fora de alguna persona. Vale? Nós, como nós tíamos millonario, chegamos a ter eses 3 millóns de euros. Quedou para o quedou. Pero usted pudo pagar porque nós deixamos os cartos, porque tiñamos feito os deberes. Eso é o que lle quero aclarar. Vale? Por iso lle digo que colla a calculadora con polígrafo. Porque eu non admito, sabe que non ten problema comigo ningún personal, é un debate público, R que R, Paco Martínez Soria, con la verdad. Vale? E vamos a apoiar isto porque queremos que é necesario. Moitas grazas, señor Díaz. Moitas grazas. Pasamos ao punto número 4 da orden do día. Votos a favor deste punto? 17 votos a favor. Moito? Non. Vale. 16, 15. 15 votos a favor. Que me emociono. 15 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? 2 abstencións. Vale, moitas grazas. Queda aprobado este punto número 4 do orden do día. Pasamos ao punto número 5, o expediente 6210/2021. Aprobación se procede do ditamen para aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 39/2021. Concretamente, este é para a cuberta de abrigo pérgola para o acceso aos campos de fútbol de Vista Alegre e marquesina de abrigo pérgola para a recollida de nenos bus no CIP de Cespón. Primer turno de intervención. Sí. Señor Antonio, ten a palabra. Antonio García. Moitas gracias. Por suposto, en este punto nos vamos a votar que sí, porque, entre outras cousas, foi unha iniciativa do noso partido de Iceboiro o conseguir estas melloras, xa que a presentamos no seu día nunha das mocións, non? Entonces, vemos que é unha inversión necesaria e nada, a vamos a apoiar totalmente. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Antonio García. Señora Dores, ten a palabra. Sí, bueno, esta é unha proposta que leva moitos anos xa encima da mesa. Efectivamente, foi apoiada por moitos grupos da corporación, mesmo as dúas cuestións, porque nós tamén en numerosas ocasións aos orzamentos da anterior legislatura tiñamos sempre un punto en concreto que trasladábamos sempre nas alegacións dos orzamentos municipais en aquel momento do Partido Popular, que era cubrir todas as instalacións onde houbera escolas deportivas, escolas, centros de ensino, para albergar aos nenos e as nenas que accedían a esas escolas. Vivimos onde vivimos, este é un país maravilloso, pero tamén é un país onde chove. Creo que é moi importante que centremos estes pequenos detalles que facilitan ampliamente a vida a nosa xente e, en particular, as familias, aos cativos que van a esas instalacións municipais e que se acometan estas cuestións que, ao final, non teñen un importe tampouco excesivo e que mellora moitísimo as necesidades da nosa xente. Comentaba fai un momento tamén na escola infantil de Praia Xardina, na Galiña, e agora, en este momento, se trae esta proposta que se encadra tamén no ámbito do deporte e das instalacións municipais, nas instalacións deportivas do noso Concello e que, evidentemente, pois así tamén me responsabilizo eu como concelleira de deportes que se execute da mellor forma e o máis axiña posible. Eu creo que isto é importante, como dicía xa en algunhas ocasións, non é só propoñer, senón que tamén hai que executar as actuacións, hai que elaborar os proxectos, hai que conseguir a partida presupuestaria, hai que executalos, hai que licitalos e hai que seguir e facer seguimento das obras e das actuacións que se fan no noso Concello. En concreto, evidentemente, como non pode ser outro xeito, como responsable de deportes, comprométome a seguir esta actuación, a que se execute do xeito máis
máis eficiente posible e aos efectos de explicar tamén aos veciños e as veciñas que nos estén escoitando, pois trátase dun espazo cuberto, en concreto facer unha pérgola que permita abrigar a xente, fundamentalmente as familias que están esperando aos nenos e nenas que utilizan os campos de fútbol que están en Vista Alegre para resguardarse da chuvia. É unha instalación que ten un ancho de 5 metros e un longo de 20 metros que irá desde a entrada do campo de Vista Alegre ata a zona onde está a cantina, para que haxa toda unha pasarela cuberta onde as familias que deixan ali os seus nenos podan esperar ao abrigo, mentras que están agardando a que os nenos e as nenas salan da actividade deportiva. Creemos que é unha actuación necesaria e que, ademais, que dende aquí, que convido a todos os grupos da corporación a que si teñen ideas deste calado, en concreto no ámbito de deportes, que as fagan chegar, que nos fagan chegar a mí como concelleira ou as traen directamente ao pleno da corporación, que estou seguro que si son desta necesidade e que cubre este tipo de necesidades, pois benvidas sexan e dende logo farei todo o posible porque salan adiante. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Suárez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. A necesidade destas obras xa ven de vello. En canto a da coberta de Vista Alegre, pois xa se dixo, presentou na anterior legislatura xa o señor Velo, que xa foi aprobada por unanimidade, e concretamente a pérgola do Colexio de Sespón pois é unha iniciativa que presentou o Bloque nunha moción a pleno e presentamos varias iniciativas a respecto deste colexio e evidentemente estamos a favor de que se fagan, de que se executen, entón vai a levar tamén o noso voto favorable. Moitas gracias, señor Suárez. Señor Ruiz, ten a palabra. Sí, vou intentar ceñirme ao punto de orde do día, pero quero aproveitar este punto que temos agora para tranquilizar aos veciños que nos están a escoitar, porque se dixo aquí que os cartos que non se gastan se perden, non se perden, Os cartos quedan, están aí, pasan para o remanente, non se perden. Presupostas en orzamento e o que é como na casa de cada un. O que non gastes, aforras. E ese aforro despois ten fórmulas para ser utilizado. Fórmulas, por exemplo, como esta que traemos aquí, que é unha obra, a construcción destas dúas pérgolas, financiado con remanente de tesorería. Entón, eso quería clarificar e, agradecer os apoios que vai a levar esta proposta de construcción destas dúas pérgolas, porque a verdade é que son unhas obras que levan pululando por aquí polo pleno xa moitos anos e, por fin, vamos ser quen de ejecutar estas proteccións para a choiva tanto nos campos de fútbol Vista Alegre como no CEI de Cespón, que, si recordo, que foi unha proposta a pleno presentada xa fai uns cuantos anos polo Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias, señor Ruiz. Primer turno de intervención, señor Díaste. Sí. Por favor, vou ter que corregir outra vez ao señor Ruiz. Non é o mesmo liquidez que remanente. Se pode ter remanente e non ter liquidez ao mesmo tempo. E máis, o remanente non todo pode usar como este queira. O remanente para gasto corriente, tal e cual, creo que é diferente. O remanente é o resultado dun estado contable. O liquidez é efectivo. Nós vamos a votar a favor. Eu digo que miren os presupuestos. Visto que me valeu a grada dali arriba, que ainda o teño na cabeza, podo lle dicir que miren ben os presupuestos. Moitas gracias, señor Díaz. El segundo turno de intervención, señor Rodríguez. Sí, ten a palabra. Sí, moi brevemente, porque creo que non é necesario máis comentario que os que se fixeron. Imos a votar a favor, porque, como xa se decía, son obras absolutamente necesarias e incluso, antiguamente demandadas. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Antonio García, segundo turno de intervención, ten a palabra. Sí, señor alcalde. Nada, abundar que en esta obra, vai a poder disfrutala, uns 400 usuarios, non? Que é o número de persoas que suelen ter estas instalacións. E nada máis. Gracias. Moitas gracias. Señora Destorrado, segundo turno.
Señor Suárez, ¿no? Tengo a palabra. Sí. Recordarlle ao señor Dieste que orzamentar con prudencia leva consigo a aparición de orzamentos positivos, perdón, de remanentes positivos de tesorería. Non orzamentar con prudencia lévanos a outro tipo de situacións que xa se viviron en este país e ojalá non volvamos a elas. Moitas gracias, Ruiz. Oye, gracias a Dios. Venga, vamos a votar este punto número 5 do orden do día. Votos a favor? Non me equivoco, non 17. 17 votos a favor, 0 en contra, 0 abstencións. Queda aprobado este punto número 5. Pasamos ao punto número 6 do orden do día, o expediente 2981/2021. Aprobación se procede do ditamen de aprobación do proxecto e de solicitude de subvención á Deputación Provincial da Coruña para a rehabilitación da capela do Pazo de Goiáns. Primer turno de intervención, señor Rodríguez, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Ben, consideramos que o conxunto histórico-artístico, o edificio da Torre de Goiáns non está completo sen a parte que corresponde a esa techumbre que conecta a casa coa capela, porque son os elementos fundamentais que conforman as características da infraestructura, do edificio. O obxectivo será ser quen de acabar de recuperar todos os elementos arquitectónicos do Pazo, o bodegón, o hórreo, incluso as casas que hai no entorno a continuación da igrexa, do que é a capela, e esperamos que se poda facer máis pronto que tarde. Entendíamos que actuar en esta parte era fundamental e, desde logo, o que fixemos foi actuar en consecuencia. Tratar de dotar económicamente unha partida económica para levar adiante esa actuación e ir progresivamente traballando no que consideramos que hoxe por hoxe é o maior activo histórico-artístico do Concello de Boiro e que creemos, ademais, que ten un potencial enorme por explotar, por conseguir, no que se está traballando xa para que dea os seus frutos. O sea que, por lo tanto, nós, desde logo, vamos a apoiala. Muchas gracias, señor Rodríguez. Primer turno, señor Antonio. Señora Dores, primer turno de intervención. Sí, a verdade é que está sendo, non sei se peculiar xa o pleno, non darlle, eu quixera tamén, xa que estades todos de chascarrillos de punto en punto, tamén lle quería dar a benvida a Dieste á oposición, porque nestes 2 anos, pois, prácticamente creo que é a primeira vez que o estou vendo en acción dentro da oposición, e está ben, eso quer decir que de algún xeito, pois, está resurdindo, pois cada un está no lado que ten que estar. Bueno, e dito isto, estamos falando do Pazo de Goiáns, que se está intentando buscar unha subvención, un apoio para ir completando o que é a rehabilitación integral dese conxunto histórico tan importante para o noso concello, en concreto a capela que está anexo ao resto do inmobiliario, bueno, do Pazo que está rehabilitando. Así, deste xeito, se se consigue concluir con esta actuación, quedaría todo a L que forma ese Pazo pois totalmente rehabilitado, e creemos que é moi importante pois seguir traballando tamén neste sentido, non? O Pazo de Goiáns
vai a ser para Boiro como Santiago de Compostela a catedral é para o conxunto do país. Eu creo que seguir insistindo en poñer en valor esa zona é fundamental para o futuro do noso concello. É algo que empezou hai moitos anos. Aquí falaban fai un momento de outras épocas nas que se adquiriu a parcela na que se pudo acometer esta actuación, que foi un traballo enorme, un esforzo enorme para poder facer viable que o Pazo de Joiáns fora un pazo que é patrimonio do conxunto do pobo de Boiro, e creemos que pouco a pouco todos os gobernos que estén neste concello sigan apostando por ser ese referente do noso concello e sigan poñendo o seu grau de area para que, ao máis axiña posible, podamos disfrutar dese patrimonio tan importante para o noso concello como é o Pazo e a finca de Joiáns, non? Este é un exemplo de seguir traballando nesa liña e que, efectivamente, temos que respaldar, creo eu, o conxunto da Corporación Municipal. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Suárez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, dende BNG tamén estamos a favor de recuperar todo o conxunto arquitectónico do que é o Pazo de Goiáns, todos os elementos. E o que sí, que sempre queremos deixar clara xa a postura, vamos a loitar para que sexa, sempre nos van a ter de frente, é que recuperar a capela do Pazo de Goiáns sempre coa finalidade cultural, turística e patrimonial, que eso conleva. O que non estamos de acordo é que despois, cando este a capela rehabilitada, pois, efectivamente, sexa de uso exclusivo da igrexa, porque nos coñecemos todos. Entón, a capela rehabilitámola así, pero con usos culturais, turísticos e vinculados ao Pazo de Goiáns. Non podemos asumir que se rehabilite unha capela con carto público para que despois, como digo, sexa de uso exclusivo da igrexa. Gracias. Moitas gracias, señor Suárez. Señor Ruiz, señor Díaz, este primer turno ou o segundo? Moi ben. Señor Rodríguez, segundo turno. ¿No? Señor Antonio, segundo turno. Sí, ten a palabra. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Bueno, nós en este punto, que decir, eu sou unha persona moi temerosa. Vamos a votar que sí, non vaya a ser o demo, chispa. Bueno, dito de outra maneira, todo o que sea preservar tanto patrimonio monumental, cultural, sobre todo tamén o forestal, vamos a estar aí sempre para apoiar este tema. Moitas gracias, señor Antonio García. Vamos a votar que sí. Moitas gracias. Segundo turno. Señor Suárez, segundo turno. Señor Díaz. Señor Díaz, segundo turno. Ten a palabra. O voto favorable de ICD, de Dores Torrado, do Bloque, de todos, do PP. É un proxecto magnífico, interesante, que leva a fecha de 3 de 4 de 2021 na portada, pero, bueno, é da Mancio Losada, que eu conozco. É o proxecto tamén o conozco moito, que, polo que pon aquí, Boiro agosto de 2017, non sei quen estaba de alcalde, pero eu mala memoria, pero igual fun eu. Entonces, estou encantado de que veña, e sí, por motivos culturales, incluídos os religiosos, porque nada pode renegar desde moitos centos de anos o que somos. O que está claro é que o Pazo de Goiáns, todas as instalacións, non pode ser propiedade e uso albedrío de certos movimientos culturales, porque a cultura é moi amplia e universal, general, para todos. Que haya misa é moi importante, porque veñen jaiteiros, veñen danzas, ven todo, veñen os que non teñen que vir, que non lle gusta a misa tamén, por lo tanto, iso considero importante, non? Que San Cristóbal lles axude a esos movimentos, que a Virgen do Camiño tamén, a ver se facemos hermanamiento, non? Eu creo que todos cabemos ali. Eu creo que esta exclusión sobra. É unha broma simpática, pero ten o seu aquel, non sabes? Entón, sí, é un proxecto que conocemos, que presentamos nos no seu momento, xa foi en 2017, no 2018 unha moción de censura, sí, unha moción de censura no 2018, en Madrid, presentámoslo a 1% de fomento, aquelas subvencións non nos tocou nada, e, bueno, eu a miña pregunta, aparte
do IPC habitual que hai do 2017 ao 2021 de actualizar os precios é que se teñen en conta os actuales precios das materias primas e auxiliares que están. Falo da madeira, que encareceu moito, os serraderos galegos se están pasando problemas, vai a subir todo en general. Eu lle recomendaría que ese presupuesto que é de 109.000 con IVA e a 76.000 de ejecución material sin os gastos xerales se revisara, porque hai incrementos importantes do 47% en algúns materiales, do 20% e tal e cual. Co cual, se seguimos durante uns meses, o ano que ven, con esta dinámica de escasez que estamos padecendo, é probable que non cheguen os cartos e hai que abrir outra partida presupuestaria, é unha modificación ou suplementalo. Eu consello que lles daría, porque eu non sei se sabemos que está ben que o traen, eu xa sei que teñen que traer cousas, bueno, pero estou contentísimo, porque vamos a salir este dianto hasta ahora, estos 4 anos con obras do Partido Popular, con presupuesto do Partido Popular. Vou votar a favor, evidentemente, non? Que vos parece? Moitas gracias. Moi ben, señor Riestes, pois eu naturalmente teño que contestarlle. Gracias a Dios hai 20.000 proxectos do 17, do 15, do 12, do 11, do 10, hasta do 90. Gracias a Dios aí. Nos o que intentamos é aproveitar, xa que hai proxectos, sempre que os vexamos interesantes e para os boirenses, pois os rescatamos. E como non podía ser este, pois tamén os rescatamos porque vemos interesante. Efectivamente, como ben vostede di, é do 17, e aparece aí do 21 porque efectivamente se mandou ao arquitecto redactor que o revisase, polo que acaba de explicar vostede moi ben, e despois houve que traballar naturalmente moi duro para buscar a financiación. E o que quen traballou duro para buscar a financiación foi este goberno, que se lle olvidou dicir eso. Moitas gracias. Pasamos a votar o punto número 6 do orden do día. Votos a favor? 17 votos a favor. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 7 do orden do día, o expediente 6184/2021. Aprobación se procede do ditame para a aprobación do Plan de Acción polo Clima e as Enerxías Sostibles do Concello de Boiro. Primer turno de intervención, señor Antonio García, ¿no? Señora Dores Torrado, primer turno. Señora Suárez. Sí, señor Carlos Sansuar, ten a palabra. Sí. Ben, todo o que se faga polo clima e polo medio ambiente, pois, evidentemente, xa é unha obriga, e non só por parte das administracións. O cidadán, pois, xa é unha obriga por parte nosa tamén estar moi concienciados. Na xuntanza que hubo no Centro Social fai un par de semanas, pois estuvo a empresa esta explicando en que iba a consistir o proxecto e, evidentemente, estamos a favor de participar neste tipo de proxectos e dicir tamén que nos orzamentos á Xunta deste ano o BNG presentou, a parte da emenda que se falou anteriormente da residencia, tamén presentou unha emenda relacionada con este tema que era pola segunda depuradora para Boiro. Entón, dicir que tamén hai que ter en conta no tema das depuradoras de saber empregar despois a auga que sae de aí, volver a intentar reutilizala. Digo isto porque eso supón, tal e como temos nesta primeira depuradora, na depuradora de Cabo de Cruz, soltalas así directamente a ría, pois está véndose actualmente que tampouco é unha maneira de aproveitar esa auga e, aparte, tamén supón pois un impacto ambiental botala directamente a ría. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Carlos Sansuar. Señor Streus, ten a palabra. Pois ser breve, sin detalles, ahora máis rápido. O Concello de Boiro aderiuse ao Pacto das Alcaldías polo Clima e Enerxía en marzo do 2019. Este pleno, na legislatura pasada, aprobaba a favor para adherirse a este pacto. Consulteino aínda fai pouco, o 12 de novembro, eran 275 concellos de Galicia, dato da Xunta, entre que se encontraba, evidentemente, o Concello de Boiro. Esta adhesión conlevaba a redacción dun documento nos seus primeiros anos, un PACES, un Plan de Acción polo Clima e Enerxía Sostible, que é o documento
estratégico que regulará e guiará as accións municipais e que debe servir como unha falla de ruta a seguir para cumprir os obxectivos do pacto. Entre eles, reducir nun 40% as emisións de gases de efecto invernadoiro no Concello de Boiro e impulsar a mitigación e adaptación ao cambio climático. Esta entidade local solicitou unha subvención de concurrencia non competitiva á Xunta de Galicia para a redacción e asistencia técnica do plan que conseguimos, nos concederon, e a raíz da cal chega este documento a este pleno e do que emana, evidentemente, o acordo, non? É un documento eminentemente técnico, adaptado e específico ao Concello de Boiro, elaborado a base á investigación, ao análisis, ao estudio, a realidade municipal, a historia e aos criterios tamén de participación pública. Enumerados estes antecedentes, é preciso, pois, aprobar este documento na sesión, pois é un dos propios requisitos do pacto, e eu, nada máis, simplemente pedir que ese acordo que hubo por este pleno no 2019 que se volva a levar a cabo, que nos volvamos a comprometer todos a levar as accións que aprobamos con este plan para conseguir eses obxectivos da man da Xunta de Galicia, do Estado e da Unión Europea. Moitas grazas, señor Treus. Señor Díaz, este primer turno. Sí, ten a palabra. En 2018-2019, a proposta dunha subvención da Xunta que estaba promocionando, como ben dicías ti, entre todos os concellos, eu creo que a axuda era sobre 5.000 euros para facer o que se fixo, un estudio, contactando, vendo as características do Concello de Boiro, dos seus elementos, en base a reducir a contaminación de CO2, se contactou con distintas asociacións, incluso con partidos políticos, creo recordar, non sei se Dolores o recorda, o bloque daquela, e se fixo un estudio, se presentou, se cobrou, e nos adherimos nos 2019 ao Plan de Acción por o Clima. Creo que é un tema importantísimo. Nós, evidentemente, temos a partida de nacimiento, vamos a apoiar este tipo de proxectos. Eu recordo que en base a este plan adquirimos o camión o máis moderno que temos da basura que leva a Azblue para reducir os contaminantes de CO2, pero, sobre todo, hai cousas máis peligrosas que o CO2, como todos os derivados do nitrógeno e dióxidos, non? Que é incluso máis peligroso que o CO2. E foi unha das medidas que tomamos para ir, bueno, dentro da corporación, pois minimizar, contrarrestar o que os camións vellos que tiñamos, pois nos vamos a votar a favor. É un tema que está en boga e que nos pilla confesados con Asia e todos estes elementos que siguen con os hidrocarburos adelante, e el carbón. Moitas grazas, señor Díaz. E segundo turno de intervención, señor Rodríguez, ten a palabra. Sí, gracias. Bueno, nos imos a votar a favor. Non solo é unha cuestión de convicción. Por certo, señor Dieste, informolle de que vostede comprou un camión con AdBlue porque non podía comprar un sin él, porque era unha normativa que se había imposta pola Unión Europea. O sea, sería un Euro 4, un Euro 5, un Euro 6, que foi evolucionando. ¿Cómo? No. O sea, eso é así. O sea, eu non poño en dúbida a súa vontade, digamos, medioambiental, a súa conciencia, pero en ese punto en concreto é que, vamos, sí, é así, non había opción. Non había opción e era unha normativa europea que nos obrigaba a introducir a adquisición de vehículos que viñan equipados con unha serie de melloras medioambientales. Pero bueno, simplemente por facer a título anecdótico. Nada máis, decir que vamos a apoiar o apoio a Paces. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Antonio García, segundo turno, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Nós tamén vamos a poñernos o graniño de area para apoiar
todas as accións que sean necesarias para facer o clima máis sostenible. Moitas gracias. Simplemente. Señora Moitas Lorenzo gracias. Forral, segundo turno. Señor Carlos Ansúa, segundo turno. ¿No? Pasamos á votación. Muy bien. Vamos a votar o punto 7. Votos a favor. 17 votos a favor. Queda aprobado o punto. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 8, expediente 3843/2019, ratificación do acordo plenario 12 de 7 de 2019 sobre o réxime retributivo dos membros da corporación. Bueno, aquí, dado que este punto non foi ditaminado pola Comisión Informativa número 2, sométese o mesmo a ratificación polo Pleno para a súa inclusión no orden do día para o que se require de maioría simple. Entón, vamos a votar a ratificación. Votos a favor? Tenga a palabra. Gracias, señor alcalde. Pues no sé si me expliqué con acierto o no. El tema es que yo había comentado que si no se debatía, si no se aprobaba la urgencia de ese punto, si el alcalde lo estimaba conveniente, iría en el orden de vida del Pleno, donde procedería a ratificar el acuerdo por mayoría simple, no antes del comienzo de la sesión. Eso sería si fuera una comisión extraordinaria urgente o cuando se establece un punto de urgencia que va por mayoría absoluta. En este caso es mayoría simple y es antes de la lectura del punto, el alcalde solicita la ratificación. Si es aprobada por mayoría simple, queda incluida en el orden del día y se puede proceder a su debate. Muy bien. Votamos entonces a ratificación. ¿Votos a favor? Oito votos a... No, siete votos a favor. ¿Votos en contra? 7 votos en contra. ¿Abstencións? 3 abstencións. Entonces temos que votar outra vez. ¿Sí? Muy bien, votamos outra vez. ¿Votos a favor? 7 votos a favor. ¿Votos en contra? 7 votos en contra. ¿Abstencións? 3, polo cal se aproba por o voto de calidad do alcalde. Pasamos a tratar o punto número 8. Primer turno de intervención, señor Rodríguez. Tenga a palabra. Sí. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, decir que hoxe traese ao pleno esta proposta de rectificación do réxime retributivo dos membros da corporación que en realidade por aquilo de facer un pouco de pedagogía política en realidade no que consiste é en modificar a redacción pola cual se establece que as dedicacións exclusivas que no seu día se otorgaron ás persoas de José Ramón Romero na súa calidade de alcalde Luís Ruiz na de teniente alcalde pois sigan conservándose porque ese é a vontade de todos os membros do goberno. Entón, decir que cando se chegou a un acordo de goberno tanto por parte de Boiro Novo como por parte de Ciudadanos como por entonces Ciudadanos como por parte do PSOE tanto Boiro Novo como entonces Ciudadanos renunciamos á percepción de unha dedicación exclusiva. E tamén acordamos que en aras de un maior equilibrio á hora de tomar decisións, á hora de, gobernar, a tenencia da alcaldía pasaría a ser detentada con carácter rotatorio ou repartida equitativamente entre Boiro Novo e Ciudadanos entonces. Ben, o que ocorreu non é nin máis ni menos que as dedicacións exclusivas están
asociadas aos cargos e non ás persoas. É algo no que en un primeiro momento non se caeu na conta, pero no momento en que se tuvo constancia de que iso era así, a concelleira Dores Torrado, que xa exercía de primeira teniente de alcalde, inmediatamente renunciou ao cargo e volveu a figura de Luís Ruiz, para que non incurríramos digamos, en unha anomalía legal. Bueno, o lóxico é que a figura do teniente alcalde, ao igual que outras, sufran, pois, a veces por razóns intrínsecas e outras veces extrínsecas, pois, de cambios, pois, porque o decide o alcalde, porque hai unha baixa por enfermidade, porque hai unha renuncia, pola razón que sea, e o normal é que se o pleno da corporación teña a cintura suficiente para reaccionar en ese momento e se faga esa modificación para que non supoña ningún tipo de atranco. Eu creo, por si resulta necesario, que convinte tamén deixar claro que esta modificación non supón cambio algún no tocante ás retribucións, en absoluto. É dicir, non modifica en modo algún o custe do goberno para a cidadanía. Faise simplemente que a fin de que se cumpla o acordo de goberno e o reparto de atribucións en base a este acordo. Sendo así, entendo que non debería existir razón que xustificase non apoiar esta proposta, mais si, como é o caso, contribuye a facilitar as labores de goberno nos termos en que este foi concebido e que foi acordado. Por lo tanto, o que pido digamos, pois un pouco de altura de miras, que se teña en consideración que, dado que non vai en contra absolutamente de nadie, e si vai a favor de que o goberno teña operatividade que mellor sirva aos intereses dos cidadáns de Boiro, pois se apoie esta proposta de modificación. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Antonio García, primer turno, ten a palabra. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Estaba escoitando ahora o señor Rodríguez. Parece ser que dixo que o pacto se había feito con Ciudadanos, Boiro Novo. Eso é, tiña entendido que usted había renunciado a Ciudadanos. Non sei se estou equivocado ou non. Dixen entonces Ciudadanos. Perdón. Nada. Era simplemente ese. Moitas gracias. Moitas gracias. Señora Dores Torrado, primer turno de intervención, ten a palabra. Bueno, pase o que pase na votación deste acordo, estou contenta de que se traia aquí e, sobre todo, para que se aclaren algunhas cuestións. Entón, se o señor alcalde me permite, quería facerlle unha pregunta á señora interventora, porque creo que a efectos do que a xente nos escoita nas casas, creo que quede claro e que conste en ata pois unha pregunta que lle quero facer, se a señora interventora é tan amable de contestarme. Ten a palabra, señora interventora. Señora interventora, pode afirmar a este pleno cantas dedicacións exclusivas existen no goberno municipal de Boiro? O pleno do 12 de xullo do 2019, que é o pleno organizativo, acordou dúas dedicacións exclusivas, a do alcalde e a da primeira tenencia da alcaldía. Bueno, pois, efectivamente, queda claro que este goberno só conta con dúas dedicacións exclusivas. Ahora xa poden cortar, pegar, coller o vídeo e facer o corte que vostedes queiran, pero seguro que non o van a facer, porque non van a coller o que realmente é e o que realmente existe neste momento no Concello de Boiro, no goberno municipal, que son só dúas dedicacións exclusivas. Porque, efectivamente, como decía, estaba claro que querían
como decía fai un momento, parece que resucitou a oposición do Partido Popular dende que chegou este goberno, que en menos de 15 días xa collían rapidísimamente, sabendo perfectamente que se estaba engañando a opinión pública, dando a entender que os que entrábamos no goberno entrábamos para cobrar unha dedicación exclusiva. Efectivamente, convocaron rapidísimamente unha rolda de prensa e cando viron que automáticamente esta concelleira en particular renuncia a tenencia da alcaldía, pois precisamente para solventar calquer tipo de problema administrativo que houbera para que o señor Luís Ruiz pudera cobrar a súa dedicación exclusiva, como así se acordara no pleno de organización deste goberno municipal, automáticamente eu no primeiro momento que me entero de que pode haber algún tipo de problema administrativo, renunciei a dita tenencia de alcaldía ata que non se solventara este tipo de situación. Pero, efectivamente, el Partido Popular foi rápido a convocar unha rolda de prensa ou a mandar unha nota de prensa na que decía literalmente que se estaba facendo un cobro pola porta de atrás cando sabía perfectamente que non fora así. E ainda a pesar de que en esa noticia o periodista que emiteu a noticia vía claro, porque nós lle trasladamos esa renuncia da tenencia da alcaldía, víronse que quedaron, como se di coloquialmente, co cu ao aire, pois automáticamente xa van directamente a la manipulación total, pasando polos WhatsApps del correveidile del Partido Popular esa noticia tergiversada e cortada para que non se vira que esta concelleira había renunciado a esa tenencia da alcaldía, pois precisamente para non generar ningún tipo de problema ao compañeiro que lle correspondía cobrar o seu soldo como concelleiro levando as áreas de urbanismo, de obras e que está aquí todos os días desempeñando a súa función. Alégrome deste punto. Probablemente non vai salir adiante. E non se preocupen tampouco, que por esta concelleira tampouco vai haber problema porque non pase adiante a proposta. Xa vichedes como automáticamente o 28 de outubro xa renunciei a calquer tipo de galón que pudera ser un impedimento para o funcionamento deste goberno. Porque si, os que entramos neste goberno non entramos para cobrar un soldo. Os que entramos neste goberno, o que temos é moito traballo. Os que entramos neste goberno, entramos para botar unha man, sin ter unha dedicación exclusiva. Algúns nos levantamos ás 6 da mañá, circulamos 45 kilómetros para chegar ao noso posto de traballo, facemos unha dotación horaria do noso posto de traballo para poder entrar antes e salir antes para poder vir aquí ao Concello ás últimas horas e poder despachar os funcionarios municipais e despois, pola tarde, atender a clubes, a entidades, participar nos órganos dos órganos de goberno do Concello de Boiro e, evidentemente, polo ben de Boiro, estámolo facendo con moito gusto. A tenencia da alcaldía, explicaba Carlos, a tenencia da alcaldía é un símbolo de cohesión, é un símbolo de unidade, é un símbolo de estabilidade que existe en todos e cada un dos cogobernos que podas atopar por aí adiante, xa sexan do Partido Popular, xa sexan do Partido Socialista, do BNG ou de Farrapo de Gaitas. É un símbolo que permite precisamente aglutinar a intención de gobernar de forma conxunta e de traballar dunha forma no que se vexa representada as distintas organizacións políticas que forman parte dese acordo de goberno. Xa lles decía, renunciei no momento
que souben de que houbera algún tipo de problema para que o compañeiro Luís pudera cobrar o seu soldo, incluso a saber de que probablemente neste pleno non vai a salir ao punto para poder solucionar a cuestión do salario do compañeiro Luís. Eu, pola miña parte, decir que en política non vale todo, que non vale generar bulos por aí e circular os bulos polas redes, e precisamente é aquí, no salón de plenos, onde hai que decir as cousas e onde a xente ten que saber o que efectivamente pasa no noso concello e non andar embarullando por aí para dar a entender cuestións que non son nin por asomo certas. E dito isto, fagan vostedes o que consideren oportuno. A mí non me fan falta balóns. Evidentemente, o compañeiro Luís se levanta aquí todos os días ás 8 da mañá para desenvolver as súas funcións e, evidentemente, ten dereito a recibir e a percibir a súa retribución salarial como non pode ser de outro xeito. Moitas gracias, señora Torrado. Sí. Señor Ruiz, ten a palabra. Por alusións. A ver, vou intentar explicar o que a mí me parece unha cuestión menor e que se converteu en unha cuestión de Estado, pouco menos. Como dicía a interventora, no pleno de organización decídense dúas retribucións de dedicación exclusiva para aquelas persoas que van a levar o peso do goberno do Concello, que son o señor alcalde e eu mesmo. Naquel momento, eu, aparte das funcións que levo aparelladas como concelleiro de urbanismo, de facenda, de obras e de servizos, tamén levaba aparellado o título, a representación da tenencia da alcaldía. Ahora, que por parte do goberno, por parte do alcalde, se quer facer uso discrecional de esa representación, bueno, pois a min me toca seguir facendo os labores que viña facendo toda agora, que é levando, ao igual que leva o señor alcalde, o peso do goberno deste Concello, e, polo tanto, faise necesario modificar o concepto para o que se deu esa dedicación exclusiva no seu día, no mes de xuño 19, modificala e poñela para as miñas funcións propias de concelleiro, e que o alcalde poda desta maneira facer un uso discrecional da tenencia da alcaldía e da figura representativa que eso significa. Non se trata de nada máis. Non hai nada máis, non hai nin novos cobros por parte dos novos membros do goberno, nin novas retribucións, nin novas dedicacións exclusivas, nin nada de nada. Aquí as dedicacións exclusivas son as que son desde o primeiro día, as do alcalde e a miña, que somos os que estamos aquí todos os días, de mañán e de tarde, para intentar sacar adiante este pobo, e o que se quer é separar, como un mero trámite administrativo, separar as miñas funcións polas que cobro o meu sueldo da representación que significa e do título que pode levar á tenencia da alcaldía. Non se trata de nada máis. Moitas gracias, señor Ruiz. Primeiro turno, señor Dieste. Falta a palabra. Mire, señora Dolores, eu é a primeira vez que vexo ese panfleto. Eu creo que casi todos os compañeiros viron, eu pregunto por aquí, é a primeira vez que vemos ese panfleto. Se correu por WhatsApp, desde a miña persona, e que eu conozco do Partido Popular, non, polo menos, non, que eu sepa, non saleu. Ao mellor usted ten maior información que min, eu digo que eu nunca fago nada sin papeles. E se non hai dedicacións exclusivas en papeles, non hai dedicacións exclusivas. Eu entendo o seu cabreo. Pero dúas cuestións. Primeiro, usted sabe que sufrín eu durante moitos anos os acosos en WhatsApp, en vídeos, intentando desfacer familias, etcétera, etcétera, provocando na entrada da alcaldía, etcétera, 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 cousa que non vou recordar aquí, porque parecía incluso mafioso, desde dous bandos, insinuacións hacia as mulleres que, parece mentira, que sendo feministas, tan feministas, se fixeran e todo isto. Eu eso nunca o aprobei, ni nunca o faría. Nin conversacións que saliron por aí, eu sei moi ben do que falo, e de quen as falou, e de quen mas contou, e de quen as sou eu.
Eu non fago eso. Vale? Non o fixe ni co señor dele, ainda que saliron fotos, e eu dixen eu. Pode haber algún verso, o que sea. Pero eso non entra no meu vocabulario. Segundo, que ahora defende as dedicacións exclusivas. Usted recorda o que votou na primeira vez? Nós astuvémonos porque eu dixen non vou a facer dos sueldos unha arma arrojadiza, eu creo que ten que haber dedicacións exclusivas, as xustas, nós tuvemos unha e media, porque nos colleu o tipo de que estábamos limitados, tiñamos órdenes non legales de non estendernos en eso, e nós astuvémonos favorecendo a dedicación exclusiva de Luís e máis do alcalde. Outra cousa que dixemos era se facían ben o traballo a merecían, e se non o facían non a merecían. Pero eso se resolve nas urnas. Vale. De que se nos acusou? Mentras outros partidos que están aquí buscaban apretar ao alcalde. Ou non vivimos todos? De pactistas que estábamos pactando co alcalde cando estábamos favorecendo é unha cousa de lei. O que traballa cobra. Que nadie traballa para o aire. Entonces, aí fomos coherentes. Pero usted me di que bienvenido a la oposición. Ahora usted é constructiva. A nós antes éramos pactistas. Os constructivos erades vós presionando ao alcalde e non deixando ir proxectos para adiante. Pero que me está contando? E hoxe se enterou, despois de que hai 3 meses nun pleno, en certo medio, a miña intervención tuvo 3.000 visualizacións. Todo Boiro veu ese vídeo da oposición a usted non o veu. 3.000 visualizacións. Non sei se o alcalde sabe, pero creo que sí. Pero quero dicir, algo faría. Ora, nós fomos constructivos. Eu sei o que fago perfectamente no ben de Boiro. E o alcalde tamén o sabe. Independente do que vexe, pois nos turremos o que tal. Se acaba o partido, discutimos e nada máis. Pero que dicirnos que nós... E ahora, primeiro pactistas, ahora somos oposición a primeira vez. Pero poñese de acordo. Poñese de acordo porque se non ten un problema. Non o ten o problema. Ten unha persona inteligente, evidentemente, fai política. Pero eu lle xuro, por os meus morros, que eu eso non o vin en mi vida, ese panfleto. Nin sale do Partido Popular, que eu sepa. Ora, se usted ten alguna desconfianza, arregle e sabe cal é a persona ou un movimento de dereitas ou de Vox ou do que sea que o fixo, pero eu xurolle por mi vida que eu eso nunca o fixe. E lle digo que eu, compañeros meus e a miña familia sufrimos moito con outro tipo de cousas. Isto non é revanchismo nin nada. Pero eu non lle faría eso. Eu creo que desde hai tempo eu non lle fago nada dese tipo de cousas. Non fun un panfletero. E máis, en certas eleccións de partido, eu dixen a orde contraria. Eu cando vin o de Deira, tu vin que ir excusarme con Deira por o tema do gorila macho, non sei que eu sei de onde ven, que non vende ningún político. Non vende ningún político, levamos a culpa a algún outro. Entón, eu eso non o sei, porque eso, sabe que me recordaba? Aos tempos de sempre. Panfletos contra Jesús Alonso, panfletos que ven unha vergonza pola calle. Uns poñíanlle cousas de bufón, a Saavedra, outros aos outros, isto era a guerra de Cuba. Bueno, perdón, Cuba non ten culpa, pero quero dicir, era unha guerra. Eu non me vexo neso, porque non me gustan este tipo de cousas. Eu podo ser máis ou menos contundente nun pleno. Podo ser máis, oye, son unha persona vehemente, sobre todo cando me chegan ao tuétano, pero quero dicir, no, eso non entra dentro do meu perfil. Eu, se foi algún do Partido Popular, eu lle pido disculpas en nome do meu partido, porque nós non o fixemos. Esta xente que está aquí, o estamos falando ahora, non sabíamos, era a primeira vez que víamos eso. Sí, salgo algo no Correo Gallego, unha cousa, creo recordar, tamén que me he cortado a cabeza delo, salen moitas cousas na prensa. A cabeza teño aquí, estou no pleno delo, aquí non está. Pero quero dicir que eu non teño nada que ver con ese tipo de artes. Si pudo ser orgánicamente algún do partido, e pido disculpas orgánicamente. Personalmente, eu non fun, non lle teño por que pedir disculpas. Creo que levamos unha legislatura, eu creo que bastante en sintonía.
eu non sei como me ve, independentemente dos plenos, cada un xoga a súa política, non? Pero a verdade que non comparto esa forma de proceder, pero tampouco outras, Creo que somos personas, somos do mismo pueblo, e todo. Que un hotel, bueno, é o que hai. Nada máis, bueno, ahora a situación é distinta, tendes apoios, evidentemente, nos vamos a votar en contra, e os que nos chamaban pactistas, e os que van conformar a maioría, que tiñan medo que nos fixéramos unha alternativa e fóramos maioritarios, que estaban pois que demostren. Nós, eu creo que me entendan, fomos nobles naquela situación. Ante as innoblezas, ese tipo de argumentos vamos a responder con un non. Que sexan eses que nos acusaron a nós de pactistas que estaba gobernado, que quería que seguira tal, etcétera, etcétera, mil rumores políticos, evidentemente, pues que demostre. Muchas gracias, señor Díaz. Segundo turno de intervención, señor Rodríguez. A palabra. No. Señor Antonio García, segundo turno, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, a ver, tal como dixo a señora interventora, no seu día houve un acordo plenario donde se adjudicaron as dedicacións exclusivas tanto por alcalde como por primer alcalde. Hai que recordar que isto foi sacado da seguinte maneira, con 5 votos do PSOE, un voto de Iceboiro, Ciudadanos creo que votou que non, Boiro Novo creo que votou que non, perdón, corrijo, Boiro Novo abstúvose, Bloque creo que votou que non, e PP abstúvose. Bueno, vamos a ver, o compañeiro Velo estuvo durante 2 anos pedindo un pacto das forzas que fixeron posible este goberno. A ver, a nos chamaron para a modificación deste goberno un día antes para decir, oye, mira, chegamos a un acordo e vamos a facer tal. O que si non nos chamaron foi para a configuración deste pacto, baixo ningún concepto. Home, nós vamos a ser coherente co que votamos no seu momento e vámonos a manter no mismo, vamos a votar que non. De todas formas, eu estou escoitando ao señor Muñiz e á señora Dores que eles non veñen aquí para cobrar retribucións, pero eu teño aquí unha nota donde o señor Muñiz fixo unha declaración donde leo textualmente. Tocando a retribución tamén vos aclaro. Os concelleiros cobramos por asistencia aos plenos, comisións informativas e xuntas de goberno local. En total, 950 euros. Sin alta seguridade social, espero ter aclaradas estas dúbidas. Eu son concelleiro, non cobro isto. Entendo que se ustedes o cobran é porque teñen algunha dedicación. Entonces, bueno, nos anunciar o voto en contra. Moitas gracias. Moitas gracias, señor García. Señora Dores Torrado, segundo turno. Bueno, por unha parte, alégrome logo da corrección logo do Partido Popular, que foi rápido a hora de convocar ou facer unha nota de prensa, en concreto en el Correo Gallego, e que agora, bueno, pues efectivamente das súas palabras se demostra que era errada, que efectivamente en ningún momento, e queda claro que as palabras do señor Díaz, en ningún momento esta concelleira cobrou ningún tipo de dedicación exclusiva neste concello. Entón, está ben que o recoñezan, agradezo e ademais onde ten que ser, no pleno municipal, onde nos están escoitando todos os veciños e todas as veciñas de Boiro que queiran escoitarnos un luns ás 10:30 da noite os nosos debates. Está ben aclaralo e por iso eu estou contenta de que este punto de orden do día aquí, para aclararse, para saber cales son as motivacións polos cales, pois, concelleiros, neste caso eu, en este momento, entro a formar parte dun goberno
sin ter ningún tipo de dedicación exclusiva, compaxinando a miña actividade profesional, en concreto, unha actividade de funcionaria pública, co funcionamento e coa responsabilidade de gobernar determinadas áreas e, efectivamente, formando parte de órganos de goberno, como pode ser este pleno municipal, no que, efectivamente, aquí os concelleiros, como non pode ser de outro xeito, salen dos seus traballos, deixan as súas familias e, evidentemente, por formar parte deste órgano de decisión, o pleno, as xuntas de goberno local ou as comisións informativas ou aos distintos órganos que existen, evidentemente, ten que ter unha retribución por asistir aos seus órganos, porque, evidentemente, están facendo e desempeñando unha función representativa en defensa dos intereses da xente do noso concello. E, evidentemente, non ten nada que ver, como decía a interventora e deixou claro ca súa intervención, en este goberno municipal só existen dúas dedicacións exclusivas, en particular o señor Martiño e o señor Luís Ruiz. Xa digo, estou contenta de que polo menos se quede claro, que teñamos claro de que os bulos non é o espacio onde teñamos que traballar os grupos da corporación municipal. Eu tampouco nunca o fixen desde as redes sociais, nin de ningún red social ou outro tipo de espacios digitais donde tras el supuesto anonimato se poda emporcallar a vida política. Nunca o fixen. O noso grupo sempre que tivo que facer oposición, sempre que tivemos que manifestar a nosa posición a respecto dun asunto, fixemos de forma transparente, convocando os medios de comunicación, dando a cara, utilizando as nosas redes sociales, as oficiais, con nombre, apelidos, registradas. E aí, como sempre, fixemos a nosa actividade política. Alégrome, pois, polo menos que quede aclarado isto, que todo Boiro sepa que os que entramos no goberno non entramos con dedicación exclusiva e o que sí que entramos para traballar, para responsabilizarnos, porque, como digo eu, podemos propoñer o ouro e o mouro, pero vir aquí, tramitar os expedientes, axudar a gobernar, buscar os cartos para poder executar os proxectos. Eso é un traballo importante que estamos a facer os concelleiros e as concelleiras que formamos parte deste goberno e só con dúas dedicacións exclusivas. Tiña aquí datos do que costaba o anterior goberno e o que costa o actual goberno, pero en aras de que vexo que retifican e que poñen encima da mesa o que realmente é verdade, que este goberno só ten dúas dedicacións exclusivas e os demais estamos traballando enormemente por desenvolver o noso traballo, as nosas responsabilidades sin ter un soldo neste concello, pois a verdade vou non deixar aquí para outro día. Moitas gracias, señora Torrados. Señora Suárez, si ten a palabra. Nós no seu día, no pleno de organización, non apoiamos este punto e hoxe tamén ímonos a abster, non imos a meternos nos acordos, reacordos, rotativas ou rotatorias aos que chegan os diferentes elementos que conforman o goberno. Entón, ímonos a abster neste punto. O que si é que quero aclarar aos que non teñen dedicación exclusiva, que son os concelleiros que están no goberno, que sí, lóxicamente, teñen que cobrar por asistir aos órganos, é un retributivo, pois é un pouquiño a colación do que dixo o compañeiro Antonio, que cando se poñan datos, que se poñan completos, porque que os concelleiros da corporación cobramos 950 euros, hai que matizar, os que están no goberno. Os que estamos na oposición cobramos 100 euros por asistir aos plenos e 50 por as comisións informativas e nada máis. Os que se poden levantar ese sueldo dos 950 euros son os concelleiros que están no goberno. Simplemente quería aclarar eso. Gracias. Moitas gracias, señora Suárez. Señor Ruiz, ten a palabra, segundo turno. Sí,
ver que está casi todo dito. Eu fixen referencia na miña primeira intervención que me parecía unha cuestión administrativa e moi simple e moi sinxela, donde se non fixera falta a aprobación plenaria non viría aquí xa se aprobaría de outra maneira, ou igual que a tenencia da alcaldía é discrecional por parte do alcalde, que un decreto pode cambiala en calquera momento a quen estima oportuno. Se isto que hoxe estamos aquí para aprobar fose tamén posible leválo a efecto por parte do alcalde, pois non traeríamos hoxe aquí. O que pasa que as normas indican que para facer este tipo de modificacións pois ten que vir a pleno e por iso está hoxe aquí esta modificación do concepto retributivo da miña dedicación que, como dixen no meu primeiro turno, vou seguir dispoñendo da mesma e vou a seguir traballando como fixen ao todo agora. Non o fixen na miña primeira intervención, pasouseme, vou non facer agora. Quero agradecer públicamente aos 2 novos membros do Goberno a súa predisposición a entrar neste Goberno e a traballar en beneficio dos veciños. Hai un traballo que facer, todos dispoñemos de moi pouco tempo na nosa vida privada e hai xente que está dispuesta a deixar ese tempo da súa vida privada para dedicarlle aos veciños e para traballar en favor dos veciños e da consecución dos obxectivos para todos nós. Entón, agradecer públicamente aquí a súa presencia, a súa entrada no Goberno e matizar un pouco ao señor Antonio cando dicía que non eran coñecedor das reglas do xogo que estábamos acordando entre nós. Bueno, para coñecer as reglas do xogo hai que xogar. Se non xogas non podes coñecer as reglas. Moitas gracias, Norri. Señor Díaz, segundo turno de intervención. Moi ben, pois moitas gracias. Señor alcalde. O punto número 8 do orden. Señor alcalde, pido intervir por alusións. Sí, como non. Sí, moitas gracias. Bueno, eu despois de escoitar a intervención do señor García estou reafirmado en unha creencia que cando un non escribe un discurso ou un argumentario propio é moi difícil defendelo. É moi difícil defendelo. É no que no argot literario se chama ter un negro. Entón, o que quero decirlle é que o primeiro que lle recomendo é que busque o significado da palabra coherencia no dicionario. A coherencia é cando primeiro se fai unha cousa e logo se fai a mesma. Vostede votou, ou vostede o ICB votou a favor en un momento determinado e agora está votando en contra. E, por lo tanto, eso é falta de coherencia. Pero, bueno, en calqueira caso, debería ter vostede a obriga de saber, alégrome, ademais, por outra parte, dito sea de paso, que traiga a colación unha aclaración que eu fago nas redes sociais, cando vexo que hai unha cidadana que se interesa por coñecer cales son as condicións e as retribucións dos integrantes do Goberno. E eu, en aras da transparencia, fago algo que non adoito facer, que é comentar cousas nas redes sociais. E lle explico, para que o entenda, como se distribuyen ou como se recoñecen as retribucións no que é o pleno de organización. Ese mismo pleno de organización que se votou en xullo do 19. Entón, debería vostede saber que en ese pleno de organización a asistencia aos órganos da corporación, aos órganos do goberno, perdón, teñen unha retribución determinada. E iso é o que está aí, pero para xerar conocemento. Creo que non ten absolutamente nada que ver con unha dedicación exclusiva. E se o que tratamos de xenerar confusión, entonces estaremos aportando moi pouco á política municipal e á política en xeral. Logo, lle pido que sea un pouquiño máis respetuoso con eso e que, por outra parte, pois trate de documentarse antes de vir e, sobre todo, trate de preparar o seu propio argumentario e o defenderá con maior creencia e, sobre todo, con maior credibilidade. Moitas gracias. Moitas gracias. Sí, señor alcalde, por alusións. Sí. Bien. Señor Rodríguez, eu non, en esa sesión plenaria, non fixe ningún voto porque non estaba, en primer lugar. En segundo lugar, a coherencia que
que usted se refiere, eu teño entendido que é ser fiel a un mismo, vale? E aos principios de cada un. Entonces, eu estou aplicando ese conto. Non me veña usted dar leccións de moralidade. E mire, e cando queira, vale, lle podo traer ese discurso que usted dou, vale, nesas aclaracións en esa red pública ou onde haya posto, sin ningún problema, Moitas gracias. Bueno, moi ben. Pois agora vou facer eu aquí unha reflexión. É penoso que estemos facendo caso ao tema das redes sociales, a estes personajes maquiavélicos, porque eu sei onde ven o tema. Hai unha página aí onde o señor Antonio saca esos datos, un personaje maquiavélico que no seu día desde o PSOE se lle invitou a marchar, onde estuvo outro partido, e onde se alimenta, donde algún partido quería lle dar unha subvención de 15.000 euros a unha asociación de empresarios que aínda non estaba dado de alta, bueno, e desos río revolto, pois veñen estos problemas. E despois hai quen por detrás se esconde nas redes sociales con personajes falsos que non teñen nin a decencia de cambiar as fotos. Pero bueno, quedamos así. Vamos a votar o punto número 8 do orde do día. Votos a favor? Ocho, non? Sete votos a favor. Votos en contra. 8 votos en contra. Abstencións. 2 abstencións. Lo cal non se aproba este punto do orde do día. Moi ben, pasamos ao punto número 9. Aquí, dado que este punto non foi ditaminado pola Comisión Informativa número 5 por non ser convocada e por non tratarse o asunto por urxencia, sométese o mesmo a ratificación polo Pleno para a súa inclusión na orden do día, para o cal se require tamén unha maioría simple. Vamos a pasar a votación para poder incluir este punto número 9. Votos a favor? 10 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? 7 abstencións. Por lo cal, está ratificado. Pasamos a este punto que é o expediente 6405/2021, moción do Grupo Municipal do BNG contra a violencia de xénero. Primer turno de intervención, señor Rodríguez. Señora Dores, primer turno, si ten a palabra. Bueno, pois sabedes xa pola miña trayectoria que eu son máis de políticas prácticas que se poden levar a cabo no ámbito municipal e menos de declaracións genéricas das que sempre respaldo e non quer dicir isto que sobren, non me malinterpretedes. Evidentemente, nunca sobra decir que estamos en contra da violencia machista e facer declaracións de intencións, que está ben, incluso forma parte da política, ou instar a outro tipo de instancias na que evidentemente teñan competencias en determinada cuestión. E dito isto, non quero dicir que a moción que traen aquí os compañeiros do BNG non se centren tamén en algunhas cuestións de índole local. E como neste momento pois teño a responsabilidade e o traballo de facer ou levar a cabo ou propoñer as políticas en materia de feminismo e igualdade no noso Concello, sí que quero traspoñer, ou, bueno, non traspoñer, pero sí indicar en concreto que accións estamos levando a cabo en este momento no Concello de Amboiro en materia de igualdade con respecto ás propostas que levan por parte dos compañeiros do BNG, non? As propostas que fai, ademais de facer unha exposición de motivos do que evidentemente estaríamos todos a favor, os acordos que se trasladan,
e din que o Concello de Boiro colaborará nos centros de ensino secundario e realizará campañas de sensibilización en contra da violencia de xénero, da violencia machista. Nese sentido, quero informar aos compañeros do BNG e tamén ao conxunto da poboación de Boiro que neste momento xa se están levando a cabo talleres de prevención a través de unha asociación do noso Concello, en concreto de Cruz Vermella, e que tamén estamos, dende este mes, programamos tamén nos vindeiros meses varias xornadas formativas a través dos centros Quérote, por certo, unha iniciativa que xurdeu no seu día no bipartito da Xunta en concreto para formación específica aos nenos e as nenas do noso Concello en prevención da violencia e adiccións en contextos digitais. Algo que en este momento é moi preocupante para a xente moza que está en contacto cos videoxocos, cos distintos ámbitos relacionados co digital e que se está manifestando que a través destas cuestións pois tamén se está provocando violencia contra as mulleres incentivado por este tipo de videoxogos. Vamos a traballar en concreto para atallar e formar aos nosos nenos e as nosas nenas a detectar ese tipo de violencias machistas que tamén están nos contextos digitais. No segundo punto da moción que traslada o BNG, que trata de elaborar orzamentos desde unha perspectiva de xénero. Pois ben, dende que son concelleira de Igualdade, puxemos xa en marcha proxectos concretos para formar aos funcionarios públicos, aos traballadores públicos, aqueles que diseñan as distintas políticas públicas en conceptos de transversalidade, en conceptos en contra da violencia de xénero, para poder aplicar precisamente aspectos de igualdade de forma transversal nas distintas políticas, xa sexan deportivas, culturales, sociales, incluso de obras, si me apuras un pouco. Neste sentido, xa o día 22, en concreto, o día 22 de novembro, vamos a ter unha xornada precisamente especializada para a xente do noso Concello que queira coñecer os aspectos vinculados aos recursos que hai en contra da violencia machista, ou mesmo xa durante este mes que estou no Goberno, pois actualizamos na páxina web do Concello para que os traballadores municipais podan acceder a técnicas de erradicación de linguaxe machista na redacción de textos ou na redacción de políticas que se desenvolven no noso Concello, para ter formación, para utilizar unha linguaxe inclusiva no día a día dos traballadores e traballadoras municipais. Por iso, evidentemente, tendo a traballadores públicos formados en materia de igualdade, en materia de feminismo e igualdade, pois podemos traballar de forma transversal na elaboración deses orzamentos dende as distintas áreas de traballo. O terceiro punto, que trata de demandar máis recursos á Xunta de Galicia, evidentemente en materia de igualdade, en materia en contra da violencia de xénero, e en concreto falaba desde a perspectiva da atención psicolóxica ás vítimas e tamén aos nenos e ás nenas. Nese sentido, tamén, dentro do Consello Escolar Municipal, detectouse que hai esa necesidade tamén de albergar este tipo de apoio psicolóxico e, efectivamente, dentro do Consello Escolar se trasladou tamén apoios á Xunta de Galicia dentro dos distintos centros para que se sume a este tipo de iniciativas. O cuarto punto, se propón a colaboración coas organizacións feministas nas movilizacións que se convoquen o 25N. Evidentemente, imos a colaborar e imos a coordinarnos para non superpoñer as distintas accións que vayan a levar a cabo as entidades feministas na comarca coas que se podan organizar dende o Concello. En particular, ademais do traballo das distintas charlas que estamos levando a cabo durante este mes de novembro, o día 25 de novembro, que así aproveito tamén para convocarvos públicamente, pero vos chegará despois tamén por los medios
habituais, se vai a facer un acto no que estarán implicados os distintos axentes do noso Concello. Non se trata de que sexamos nós, os políticos, os que fagamos esa lectura pública de apoio ás mulleres e en contra da violencia machista, sino que entendemos que este ano queremos implicar as usuarias do centro de día, a asociación Ámbar e tamén o alumnado do IES Boiro, para que precisamente sexan elas, as mulleres, nenas, adultas e tamén xa xente de idade, as que leven o protagonismo ese 25 de novembro e tamén facelo en horario do mediodía para que podan compaxinar moitas das mulleres que desenvolven a súa actividade nos comercios e demais que lle poda ser compatible co seu horario laboral para poder acudir a esta acción. Entón, en resumen, que evidentemente imos a votar a favor da vosa moción, que estamos traballando nas distintas liñas das que estades apuntando na mesma e que evidentemente calquer tipo de iniciativa e implicación que queiran ter ca Concellería de Feminismo e Igualdade, evidentemente van a ter o respaldo desta concelleira. Gracias, señora Torrado. Primeiro turno, señora Suárez. Gracias, señor presidente. Ben, é que escoitei toda a información que acaba de dar a concelleira e, home, a crítica a unha moción xenérica cando despois, punto por punto, é capaz de plasmar e levar á práctica e traballar en Boiro todo o que recolle a moción do BNG, pois resultame un tanto chocante. De todos os xeitos, alégrome de que ese traballo se vai a levar a cabo. Entendo tamén que como membro do Goberno ten que facer esa labor de propaganda do seu traballo aproveitando a moción que presenta o BNG. Pero vou dicir máis, eu non sei como se facían as cousas no BNG cando vostede estaba, pero agora traballanse. Cando chega unha moción tipo, como que usted chama xenérica, que tanto critican aquí, dende o BNG, adaptámolas e vemos se os puntos casan ou non casan para poder presentar en Boiro. Digo isto porque esta moción, que sí que nos mandan, recoñezo que nos mandan dos partidos unha moción tipo, pero sempre se adaptamos, e esta concretamente foi adaptada, e o único que se mantén da moción tipo é o punto número 3, o punto 2, o punto 1 e o punto 4 son traballados expresamente para Boiro, pensando ademais no punto 1 neses adolescentes que non ven moitas veces a violencia a través do abuso exercido polo móvil, que pensan que é normal, o control e tal. Entón, pensando nas problemáticas que podemos ter en Boiro nesa franxa de idade, pois foi polo que presentamos esta moción, xa digo, pensada concretamente para Boiro e traballada concretamente para Boiro. Por eso, estas mocións da exposición de motivos non me vou estender, presentámosla cada ano con motivo do 25 de novembro. A loita contra a violencia machista é un reto que temos toda a sociedade e os políticos nomeadamente. E, bueno, o que pido o voto favorable de toda a corporación pois para o punto número 1, que é que este Concello, en colaboración cos centros de ensino secundario, realizará unha campaña informativa para sensibilizar sobre as violencias de xénero, coa identificación de malas prácticas de abuso físico e emocional, ademais do control e acoso exercido de maneira presencial ou mediante as novas tecnoloxías. Quería concretar iso, que moitas veces, a través das novas tecnoloxías, non son conscientes desa violencia. O punto número 2, que o Concello de Boiro, no proceso de elaboración dos orzamentos, incluirá medidas con perspectiva e impacto de xénero de cada área, co obxectivo de reestruturar ingresos e gastos para promover a igualdade na prestación dos servicios públicos municipais e, ademais, aumentará a cantidade destinada á prevención da violencia de xénero e fomento da igualdade en 2022. E o punto número 3, que é o que recollía a moción tipo, pero que, se queremos, unha atención psicolóxica no Centro de Saúde do Saltiño, que é a atención primaria para as vítimas de violencia de xénero que hai aquí en Boiro, pois é de recibo tamén aprobalo, que é demandar da Xunta de Galicia o incremento dos recursos económicos destinados especificamente a loitar contra a violencia de xénero do proxecto do orzamento 2022,
de forma que se sitúe como mínimo 1% do total e así dotar de suficientes recursos para que se rectifique a liña de incumprimento da Lei 11 de 2007 do 27 de xullo galega para a prevención e tratamento integral da violencia de xénero, como, por exemplo, que é o que puñía antes, no ámbito da atención psicolóxica garantida desde a atención primaria. E o último punto pois, é que o Concello de Boiro que colabore coas organizacións feministas nas movilizacións que se convoquen con motivo deste 25. Moitas gracias, señora Suárez. Sí, primer turno. Sí, ten a palabra, señor Gueste. Vamos a apoiar esta moción. É simpático, me pareceu certa a súa apreciación sobre as mocións tipo. É que o importante das mocións tipo, se se axustan, se fai como usted di, que é correcto, o seu obxecto é o principal. Pero, claro, cando as presenta o Partido Popular, e non me refiero ao bloque, sobre a financiación local, para beneficiar a Boiro, sobre a electricidade dos boirenses, porque parece que os boirenses teñen... Son mocións tipo, non? Eu creo que é importante ese matiz. Cando unha moción tipo se axusta e beneficia aos nosos ciudadanos ou a situación do Concello para defender os nosos intereses e melloralos, non son mocións tipo, son mocións de interés. É importante o xeito. En este caso, é a muller. As violencias, como día ben aquí, o abuso físico e emocional e o acoso. E, bueno, se lle pedides a xunta 1%, pois está ben. Seguramente va incrementando ano a ano, como nas escolas, o 7%, etc. Pero, bueno, está ben. Hai que pedir, non? Pero vamos a apoiarla. Ben, moitas gracias, señor Gueste. Segundo turno, señor Rodríguez, ten a palabra. Considero que está todo dito. Imos a apoiala. Vale, moitas gracias, señor Antonio García. Segundo turno, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, ICE Boiro sempre vai a estar ao lado das vítimas de violencia de xénero, por suposto, e vamos a aprobar esta moción. Moitas gracias. Vale, moitas gracias. Señora Torrado, segundo turno. Sí, bueno, a miña intención non era enfadar a ninguén, era expoñer as cuestións nas que evidentemente coincidimos, como non pode ser de outro xeito, e no que estamos traballando. E a maiores desto que dixen, e non é propaganda, porque no pleno non facemos propaganda, o que temos que facer é expoñer o traballo que facemos, as propostas que facemos, e a maiores do que estaba comentando estes días, estamos tamén iniciando en este mes pois, a constitución desa mesa local de coordinación interinstitucional que foi aprobada a proposta no seu día de Boiro Novo e que en este momento aínda non está aprobado o regulamento para que nos próximos plenos poda vir aquí e efectivamente materializarse esa comisión constitución da Mesa Local de Coordinación Interinstitucional, donde de aí ten que salir un protocolo de actuación conxunto en materia dos servicios de seguridade, da Policía Local, da Garda Civil, dos centros de ensino, das asociacións feministas que forman parte moi importante e a que temos que ter en conta das asociacións e dos colectivos e que dai se poda facer, cando menos, e xurdir un protocolo de actuación común que compartan todos. E, por último, tamén é moi importante, e no que estamos traballando o Goberno Municipal, é que hai que dar estabilidade ao Centro de Información da Muller, ao CIN, darlle estabilidade e crear os postos de traballo na relación de postos de traballo precisamente para que conte cun servicio de psicoloxía, con asesoramento xurídico e cunha dirección que sexa estable e que non este pendiente de formalizar contratos administrativos con empresas para poder desenvolver unha función tan importante como é o Centro de Información á Muller do noso Concello. Dar estabilidade, crear esos postos de traballo na relación de postos de traballo do Concello de Boiro tamén é unha das prioridades que estamos marcando dende o Goberno Municipal, precisamente en aras de reforzar o personal e reforzar os recursos humanos que podan aplicar as políticas de igualdade no noso Concello e algo tan dramático como é a violencia de género. Muchas gracias, señora Torrado. Señora Suárez, segundo turno.
Señor Ruiz. Nada, nos vamos a apoyar a moción tamén. Muchas gracias. Moi ben, vamos a votar o punto número 9 do orden do día. Votos a favor? 17 votos a favor, polo cal queda aprobado esta moción. Moi ben, o punto número 10, igual que o anterior, dado que este punto non foi ditaminado pola Comisión Informativa número 5 por non ser convocada e non poder tratarse o asunto por urxencia, sométese o mesmo a ratificación polo Pleno para a súa inclusión na orden do día, para o que se require de maioría simple. Pasamos a votar esta ratificación. Votos a favor? Votos a favor? A votación da ratificación para incluir 10 votos a favor, votos en contra, abstencións, 7 abstencións, polo cal se introduce na orden do día. O expediente é o 6406/2021, moción do Grupo Municipal do BNG en defensa da atención primaria na sanidade pública. Empezamos o primer turno de intervención. Señor Rodríguez, señor Antonio García, señora Dores, Carlos Ansuar, ten a palabra. Ben, explicar que presentámoslo nós, pero ven da plataforma SOS pola sanidade pública. Ben, é unha moción máis, non sei cantas van, sobre a sanidade pública. Entón, pois, dicir que, dado o caso excepcional pois, que vivimos e que estamos a vivir pola pandemia, evidentemente, pois, hubo que tomar medidas excepcionais, tal como pon aquí, foron paralizadas alrededor de 3.000 intervencións cirúrxicas, 600.000 consultas e 20.000 probas diagnósticas. Entón, agora que a cousa da pandemia foi remitindo, basicamente o que se pide pois é volver a recuperar todas eses traballos pendentes e concretando en aumentar as consultas presenciais, poñer cuartos de espera adaptados para a situación, evitar as colas na rúa. Aquí en Boiro, ben sabemos, a xente recíbeselle en urxencias, teñen que estar esperando fora, habendo un centro médico que podía ser adaptado, podía ser acondicionado para estes casos, acabar coa precariedade laboral do persoal e despois algo moi importante, incrementar de maneira urxente o orzamento dentro da sanidade destinado á atención primaria, que actualmente é menor dun 12%, entón o que se pretende é chegar pois, a un 25% dese orzamento sanitario e que sexa evidentemente finalista, que sexa evidentemente dedicado á atención primaria. Decir tamén que, por exemplo, nesta comarca os dispensarios de Cabo de Cruz e de Taragoña pois, siguen pechados. Entón, pois, eso tamén, solicitar a apertura deses centros. Nada máis. Moitas gracias, señora Suar. Señor Ruiz, señor Dieste, primer turno de intervención. Segundo turno. Sí, ten a palabra, señor Rodríguez, segundo turno. Sí, bueno, decir simplemente que, seguindo coa política de non atender, non responder por moito que se traten de readaptar a veces e compartindo algúns dos puntos que se demandan na proposta, nos vamos a continuar absténdonos en este tipo de mocións. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señora Suar, segundo turno? Non? Sí, ten a palabra, señor Ruiz. Sí, nos anunciamos tamén o noso favorable a esta moción e, bueno, indicamos que con respecto ao médico en Cabo de Cruz son varias xa as solicitudes feitas desde o Goberno para que reanuden, unha vez que a pandemia empeza a dar mostras de solución, reanuden as consultas en ese punto. Hasta ahora con pouco fruto, polo visto, pero, bueno, nós seguiremos insistindo en que as cousas volvan a ser o que eran antes e que non deixen de prestar atención en Cabo de Cruz á xente de Cabo de Cruz. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor, quen vai falar? Señor García.
Muchas gracias, señor presidente. Buenas noches. Bueno, unha moción tipo. Xa saben o que opino delas. Teño 13 páginas de resposta. Miren, fora das 13 páginas de resposta. Bueno, antes de nada, quero preguntarle unha cosa ao señor secretario. Entendínlle eu que este tipo de mocións na que veñen varias resolucións e tal, votamos independiente. Aquí vense votando sempre toda, global, non? Pero creo haberlle entendido usted que o máis lógico era votar cada un dos puntos, non? Que se pide resolución. Non. Entón estou equivocado. Disculpe. Nada, era solo esa, era a cuestión. Pode ser propoñer que se vote por puntos sin motivos, pero tenemos que aceptarlo todo o pleno. Perdón. Ten a palabra, señor secretario. Perdón, señor secretario. No, o que comentaba outro día era no tema das propostas que o regulamento orgánico realmente non desenrola moito nin o ROF, e que nestas mal denominadas en principio mocións, porque non deixan de ser propostas, pero que moitas veces non son, digamos, non son as propostas feitas polo grupo de goberno. O tema das emendas. Entón, aí era o tema de poder retirar o propoñente esa proposta que presenta por exemplo, neste caso, BNG, se ora se aprobase, por exemplo, unha emenda e se dixese, mira, en vez de pedirle a Xunta de Galicia que se lle pida ao Estado e que desvirtúa todo o contido da moción. Pero, nada, eu comentaba que, de todas formas, como non hai nada, que si se poden votar as emendas, era relativa a emenda. A proposta de acordo de toda, vale, de acordo máis. Gracias, señor secretario. Muchas gracias, señor secretario. Pois nada, miren, del grupo frentista, o tema da sanidade pública é recurrente, non? É dicir, isto de decir vende SOS Galicia, como decir que vende Galicia Nova. Prácticamente é o mismo. Mire, vostedes aproveitan e tal, porque normalmente cando se poñen ao frente deste tipo de asociacións e demais, é curioso que sempre máis ou menos sen os mesmos, non? Entón, pues, bueno, xa vamos conocendo o tema. Mire, ao noso sentido de voto, por eso yo preguntaba ao señor secretario, de que no punto 1 que piden usted de implantación de forma inmediata nos centros de saúde dun protocolo COVID, pues non estaríamos dispostos a apoiar esa moción. Evidentemente non podemos apoiar o resto dos puntos, o cual, como temos que votar en conxunto, vamos a votar que non. Mire, nestos 14 folios, que lle decía que tal, parece que eu lle podía rebatir con argumentos, con cifras e demais, todo o que vostedes poñen aquí. Pero, mire, vamos a empezar por decir, mira, o Sergas inclúe nos acordos de xestión das áreas sanitarias chegar a un 60% de presencialidade a finales de 2021, cosa que vostedes saben, que foi presentado no Parlamento e todo esa historia, pero igual, traen igual o tema. Miren, decir que non se fan novas prazas, que non se cubre, decir, miren, a Xunta xa aprobou un plan galego de atención primaria no ano 2000, a finales de 2018, principios de 2019, que se chama Plan Galego de Atención Primaria 2019-2021. Xa está, tiña 7 liñas estratégicas, 52 obxectivos e 200 accións, e que están dotadas con un orzamento específico de máis de 100 millóns de euros e inclúe a creación de 331 novas plazas en categorías de atención primaria. Decir que Galicia, que a Xunta de Galicia, abandona a sanidade pública é estar engañando aos nosos veciños e a todos os galegos. Mire usted, nós fomos exemplo. A sanidade galega, xa falo da sanidade galega, do que foi a pandemia, da xestión da pandemia desde a sanidade galega. Por exemplo, e máis, mire, hasta el presidente Pedro Sánchez, que creo que non ten carné do PP, hasta elogiou a xestión da sanidade galega. Iso quere decir que as cousas non se están facendo tan mal. E máis, fomos exemplo
de moitas das medidas que se tomaron nos peores momentos da pandemia. E o Goberno de España fixo recomendacións desas medidas que se implementan. Decir que o Partido Popular abandona a sanidade pública é descoñecer as inversións proxectadas nos presupostos da Xunta de Galicia para o próximo ano. Por ponerlle un exemplo, vaise a duplicar a capacidade do antigo, ahora non sei como lle chaman, do antigo Juan Canalejo, Hospital da Coruña, llaman Chuac, non sei que máis. Esa é a realidade. Esa é a realidade da sanidade que xestiona o Partido Popular. Outra cousa que vostedes, igual que han pasado de ser independentistas a ser soberanistas, xa sabe, doume o vestido doulle a volta, pois isto é o mismo. É recurrente, ustedes recurrentemente traen todos os anos o tema da sanidade pública a través desa plataforma para protestar, porque, bueno, hai que facerse ver nas calles, etc. Esa é a realidade. Esa é a realidade destas mocións. Cando a realidade da sanidade pública galega, e vostede máis que nadie, pode falar ben dela. Creo que con eso é suficiente. Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, pasamos á votación deste punto número 10. Votos a favor. 9 votos a favor. Votos en contra. 7 votos en contra. Abstencións. Unha abstención. Moitas gracias. Moi ben, pasamos á actividade de control, dar conta das resolucións da alcaldía. 12, expediente 3845-2018, dar conta dos informes trimestrais de intervención e de tesorería do terceiro trimestre de 2021. 13, mocións de urxencia e rogos e preguntas. ¿Sí? Vamos por orden, señor Antonio. ¿Sí? Moitas gracias, señor alcalde. Hola. Sí. Ben, nada, eu quería facer unha pregunta máis un rogo. Vamos a ver. A pregunta é, cal foi o motivo da, bueno, ou a expresarme así, da barbarie de facer a tala dos árboles de frente ao Concello? Porque, como decía antes, a nós gustanos manter o patrimonio, todos os distintos patrimonios que temos no Concello, non? Desde o cultural, vale, hasta este que temos, hasta o forestal. Entonces, bueno, é verdade que eu preguntei a ver cal fora o motivo e me dixeron que as árbores estaban enfermas. Yo dixen eu personalmente. Sí, o sei. Ben, o que pasa é que ustedes xa lle aplicaron a eutanasia. Xa non esperaron a ver se había posibilidades a curalo. Eu creo que engrasaron ou teñen unha motoserra ca cadena nova e ustedes, cando encenden eso, hai que ter medo, porque xa non é a primeira vez, xa en outros casos pedimos explicacións e bueno, nos parece desmesurado, non, esta acción. Entonces, nada, a pregunta é por qué. E o rogo é que, por favor, canto antes repoñan esa parte forestal de Boiro. É dicir, e a ser posible con uns árboles que sean grandes, xa que non teñamos que esperar 50 anos a ver eses elementos que tiñamos aí. Moitas gracias. Moitas gracias a usted. Si alguén estaba máis por aí. Carlos Sansoar. Sí, nada, era un rogo arranxar a valla da fervenza de Cadarnoxo que está rota, está perigosa. Ben, eu teño un rogo e unha pregunta. A pregunta de hoxe era obrigada, polo mismo que preguntou o compañero Antonio, que por que se cortaron as árbores enlleiras que estaban aí adiante.
Agora, escoitando, entérome que parece que estaban enfermas, pois eu rogo, solicito o informe médico desas árbores, o informe técnico médico desas árbores, e que, por claro, agora recurrimos moito a ese argumentario, cada vez que fai unha tal e alguén se queixa, recurrimos a de que non, a que estaban enfermos, tiñan non sei que, pero antes de cortar polo pé hai uns tratamentos que se poden facer. Entón, por eso solicito ese informe. Moitas gracias. E o reparo, o rogo, perdón, é que é relacionado cos reparos, por eso se me foi. Rogaría que cando se envíen reparos, por favor, no título, cando en vez de poñer, bueno, ou as dúas cousas, antes, acórdome que non había necesidade de ver todo o expediente para saber de que factura estábamos falando, porque no título viña o número do expediente tamén o concepto da factura a que nos referíamos. Entón, rogaría, de ser posible, que se volva ao anterior modelo, de que cando se emite un reparo, que se poña o concepto de que factura concretamente se está falando para non ter que ir a todo o expediente. Gracias. Moitas gracias. Sí. Necesita algún baldeo de vez en cando. A zona esa de abaixo, hasta a rotonda e todo eso. Vale, gracias. Sí. A mí é unha pregunta para saber se esta dinámica de cambiar os plenos de día, de horas, 8:30 da mañá, viernes, lunes, que comisións de informativas, se vais continuar, porque como ben dicía a compañeira Dores, levantámonos moitos ás 6 da mañá, temos que adiantar horarios, cambiar, salir de traballar, e temos unha organización, polo menos na miña empresa, eu teño os días xa pedidos para poder asistir a plenos e a comisións na medida do posible. Tanto cambia a min, desde logo a min trastócame a verdad que bastante. Quería saber se a mellor isto é algo puntual que nos pasou a todos no goberno, ainda que nós procuráramos que fora máis dun xoves para outro xoves para manter o día. Se é algo puntual, pois non pasa nada, que a todos nos pode pasar, pero se pode ser que se regule outra vez. Sí, pode ser. Vale, moitas gracias. Señor García Díaz. O compañeiro Antonio García Castro, o tema da tala dos árbores, porque eu recordo, non sei se recorda a señora concelleira do goberno, dos carteles en seu día, se nos queixaba de arboricidio, delito medioambiental, bueno, terroristas e tal, ainda que a cortara a conselleira de Medio Ambiente, non tiñamos nada que ver, pero bueno, se nos botou a culpa daquela. Ahora parece que marcaron eles os árboles. Se tal, entonces, como polo que entendín, dixo o señor alcalde, que ya había informado o señor García Castro de que estaban enfermos os árboles, pois supoño que, como vostede non lle faría prescripción médica, que habría alguén, a ver se é posible, lle rogaría que trouxera este pleno o informe donde se declara esa enfermedade por un técnico competente. Vale. Esa é unha. Outra, na zona da fervenza de Cadarnoxo, nos reclaman o arranxo da varanda porque hai grave riesgo de que... Ai, xa o deixo, vale, disculpa. Moi ben, moitas gracias. Sí? Bueno, pois nada, vou contestar pois a pregunta da tala dos árbores por alusións. Bueno, desde o outono do 2019 comezouse a estudiar e inventariar todas aquelas árbores e especies vegetais que por diferentes cuestións precisaban atención. Para eso utilizamos os técnicos de medio ambiente. Naquel momento había un técnico forestal e, bueno, mirámoslo pola súa perigosidade e tamén polos benes e pola súa singularidade, non? En primer lugar, pois, fixemos un estudio daquelas zonas donde máis peligro podían ter, como podía ser o Parque da Cachada, o Paseo Marítimo de Barraña, o pinar que hai no estuario do río Coroño, o pinar da praia de Mañóns, e, bueno, se inventariou cada un das árbores e se detectou aqueles árbores que estaban enfermos ou que tiñan peligrosidade, que estaban secos ou que peligrosidade de caer. Bueno, recientemente aceleramos o tema do saneamento desos sitios porque ustedes saben que caeu un árbore dunhas dimensións considerables dai na Cachada, dun eucalipto no Parque da Cachada, aí na Avenida da Constitución, onde está ao lado da Marquesina,
e, bueno, dañou a 2 vehículos, menos mal que só dañou a 2 vehículos. Se cae, pois, unha hora máis tarde, pois, poderíamos estar lamentando consecuencias máis graves, porque aí coincide a recollida do bus escolar, simplemente cunha hora a posteriori, pois, poderíamos estar tendo serios problemas. E, bueno, a raíz desa caída, pois, aceleramos e se fixo un saneamiento destas zonas que eu lle comento. E se fixo, pois, con informes técnicos, porque temos agora feito un informe de cada un das árbores. Tamén no Colexio CIP de Praia Xardín, tamén aqueles árboles eucaliptos de gran porte, que xa se dou explicación no seu momento, se fixo plantación. Tamén no Pazo de Goiáns, tamén o que son os eucaliptos e alcacias tamén pois se cortaron, porque agora temos programado, xa tiñamos programado o Obradoiro de Emprego de Forestal para facer a plantación de árbores autóctonas. En todos os proxectos de urbanización de rúas contemplamos a plantación tamén de árbores, tamén fixemos o saneamiento de frutais que estaban abandonados no Pazo de Goiáns. E, bueno, concretamente, pois, a actuación que se fixo aquí dentro do Concello, pois, se detectaron efectivamente que eses árbores estaban enfermas. De feito, o informe non lo indicaba nese senso e se comprobou, unha vez que se fixo a corta, efectivamente, que por dentro estaban podridos. Para iso hai reportaje fotográfico o antes e o despois. E xa nesa actuación se contemplaba e se contempla a plantación de novas árbores nos lugares. E, bueno, o que sí é triste é que intentemos facer política desto, pero, bueno, cada un o seu. Naturalmente, eu seguirei cortando árbores sempre que os informes técnicos aconsellen que é un peligro, porque eu creo que primeiro son as vidas humanas e depois é o resto. Non vamos a cortar ningunha árbore que non estea en mal estado ou que non corra risco contra as persoas. E, bueno, árbores senlleiras, bueno, deixémolo así. De feito, falamos tamén ca Consellería de Medio Ambiente e fixemos un catálogo de árbores senlleiras no municipio xunto ca Xunta de Galicia. Eu creo que está máis que justificado e se darán os informes pertinentes chegado o momento. E, como ben dicía, o que hai que facerlle menos caso aos personajes maquiavélicos das redes sociales. Moitas gracias, damos finalizado este pleno. Señor alcalde, só unha cosa. Está finalizado o pleno. Bueno, Luis, para ti. Hai